Buenos días. Vamos a dar comienzo ao pleno. Non hai ninguna chamada ni ningún WhatsApp pedindo que se retrase nadie, entonces falta un concello conforme chegue que se incorpore e así mesmo a interventora do concello que tamén está de camiño. Bueno, iniciamos a sesión plenaria do día 16 de octubre ás 9:30 da mañá. Pasan isto uns minutos. Ca seguinte orden do día: aprobación da acta do pleno a 5:25. Objecións á acta? Ninguno, entonces queda aprobada a acta por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 2, expediente número 3027 do 25, aprobación das subvencións directas ou nominativas. Ben, como saben, como todos sabemos, ¿tiene una propuesta de modificación que llevo ahora o yo tenía? Proposta de modificación unha emenda. Non sei si procede primeiro antes, despois. Bueno, denmas si queren, non as vamos a aceptar, se os digo. Sí. Reparta as emendas. Hay que votarlas ahora, ¿no? Yo me toco y ¿qué era? Ah, no se avisaba. Bueno, a proposta que trae o Goberno é aprobar inicialmente o expediente de modificación das bases de execución 28, orzamento de 25, aprobando a inclusión das seguintes subvencións que aí aparecen, que non as vou a recitar porque son moitas, pero teñen todos copia da mesma. E despois o segundo punto é expoñer este expediente ao público mediante o anuncio inserto no boletín oficial da provincia por 15 días, durante os cales os interesados poderán examinar ou presentar reclamacións ante o pleno. O expediente considerase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se observasen, non houvesen presentado reclamacións. Caso contrario, o pleno dispondrá dun mes para resolveras. Hai dúas emendas, unha do Partido Popular, outra do BNG. Ben, o Goberno non vai aceptar emendas, entonces entendo que hai que votalas, non, secretario? Ou, sí, as emendas hai que... Claro, sí, hai que votalas. Entonces, por separado, as dúas xuntas por ir, non? Porque son as dúas por separado, mellor, sí. Bueno, pois votamos entonces a emenda do BNG. Votos en contra da emenda. Abstencións. Este procedimento bastante irregular porque vostede nin a esta corporación coñecen a proposta. Xa sí que se vai votar igual así, O básico sería que primero se diga que hai unha proposta para que o resto... Mais alá do Goberno que está atento a decisión tomada previa. No, por lo menos que tamén pudera... Usted xa me trasladou as súas emendas. Votos a favor. Señor alcalde, en principio se tendría que debatir la propuesta y luego, en el caso, el proponente decide si acepta o no la enmienda. Las enmiendas ya... Sí, no sé si dijimos que no vamos a aceptar. El proponente, en este caso del asunto, que sería alcaldía, ¿no? Porque es una propuesta de alcaldía al pleno, decide si tiene o acepta esas enmiendas, y en caso contrario, pues no se votaría el asunto original como está en el orden del día. Vale. Entonces, ¿qué procede? Debatir se pide una palabra. Sí, pido palabra. Muy bien.
Ten 3 minutos para... Ben, eu vou explicar o propósito da emenda, independentemente do que logo falarei no punto propiamente, e xa teño comentado outras veces a respecto das subvencións nominativas e do, creo, un certo abuso desta fórmula para otorgar subvencións ás entidades. Mas esta vez quería facer unha proposta que é moi pequena e ten só que ver con que a Asociación Proxecto Gato tive un incendio, parece ser provocado nas súas instalacións e tiveron unha perda importante de material, co cal están intentando facer unha recadación de fondos para repoñer, e bueno, é unha entidade que fai control de colonias tamén no Concello de Gondomar, que ten só unha subvención de 2.500 euros. A proposta da BNG é facer unha pequena reducción do 6% a aquelas entidades que teñen unha subvención superior a 1.000 euros, para que esa pequena cantidade que se lle quita a cada unha desas 10 pase a Proxecto Gato. Sería simplemente con ese fin. O goberno xa dixo que non a vai aceptar. Nos parece que a priori non se debe non aceptar nada, porque a veces as argumentacións poden facer cambiar de parecer, ou eso en democracia é o que creemos que debe ocurrir, mas se non se fai esta modificación, eu apelaría a que parte do goberno se teña en consideración facer unha achega maior a Proxecto Gato, non sei por outra fórmula que se pode. Grazas, nada máis. Gracias. Vostede repartindo cartos que non son seus é unha maravilla. Usted reparte 10.000 aquí, 5.000 alá, quere campo de fútbol, quere saneamiento, para eso anda fina usted. Usted para repartir os cartos dos demais, para traballar non, pero para repartir os cartos dos demais sí. Entonces, ese é o problema que ten vostede o BNG deste Concello, que esa alegría que non ten a palabra, por favor. Desde logo, si eu son un personaxe, usted é unha persona ruín, non un personaxe ruín. Nós de todas formas non vamos a quitarlle as subvencións a 10 clubs, como usted di, por favor, señora Rodríguez, aprenda a escoitar cando alguén fala. Eu xa sei que lle doi e que lle escoce, pero usted ten que aguantar, como aguanto eu cando usted fala, vale? Así de claro. Non le vamos a quitar a 10 clubs as subvencións, como digo usted, que ganan porque van a recibir por debaixo de 1.000 euros, como dicindo, total, van a recibir 1.000 euros, así se reciben menos. Directamente. Non ten a palabra, non ten usted a palabra. Depois usted anote aí o que queira e solte todo o que considere. E isto de que Proxecto Gato, que veña usted ahora en defensa de Proxecto Gato, despois de estarnos aquí 10 anos apoiando a Proxecto Gato e a outros tantos, ven vostede aquí, isto é a política oportunista, non? É dicir, como hubo un incendio intencionado, entonces, pois, habrá que mirar tamén as aseguradoras, a mellor iso cubriu todo o seguro, digo eu, ou non. Pero usted sabe de todo, fai de perito, fai de tal. Non vamos a aceptarlle ninguna emenda. Cando goberne vostede, faga o que queira. Cando gobernamos nos, pois faremos o que consideremos atendendo a criterios xustos e objetivos. Gracias. ¿Alguna intervención más en este punto? No, entonces, bueno, no, según, pero en este no, vale, pues entonces vamos a votar esta enmienda. Es que realmente decides, primero es el debate y luego el proponente decide si aceptar o no la enmienda. Y entonces no hace falta Hay que votarlas. Hay que votar el asunto, si enmendado o no. No siempre se votaron. Esa é unha discusión da moción, sí. A enmienda hai que votar. Bueno, sempre hubo disparidade de criterios co tema das emendas e as mocións. As mocións eu entendo que hai unha emenda presentada, se expón a emenda, xa se deu o debate que se dice e agora, pois entonces hai que aceptar a emenda ou non aceptamos a emenda, entonces votámola. ¿Puedo pedir a falar sobre esa cuestión?
Sí, son... Sí, una palabra. A ver, igual, a mí me parece que igual que hemos decidido ou temos asumido neste plenario que as mocións só se aceptan, só se votan, perdón, si son aceptadas pola proponente, máis que nada porque aquí se deu o debate de que, por exemplo, un goberno en maioría podía enmendar todas as iniciativas que presentara a oposición e de triunfalas, facer con sus propios votos que esas enmendas entraran e, por tanto, cambiaran por completo o contigo da proposta. Entón, eso foi o que acordamos en que só se acepta as enmendas, ou só se aceptan as enmendas se o enmendante as acepta. Eu, neste caso, non o sei, entendo que o proponente tamén que debería poder decidir sobre si acepta a enmenda ou non, pero en todo caso, votando, si como o proponente de maioría, ou eso creemos, ou tampouco é ir adiante, pero bueno, eu sei que unha cosa é as enmendas... Bueno, vale, aclarado. Témolo máis que claro. De todas formas, pedímosle un informe ao secretario con relación a isto. O das enmendas, hubo disparidade de criterios de si as enmendas, as mocións podían enmendarse ou non enmendarse. De feito, en Nigrán, por exemplo, o Concello de Nigrán, o Goberno, a Corporación de Nigrán, o goberno enmenda as mocións da oposición e punto, e hai un informe do secretario onde dice que é así. Nós aquí temos outro criterio, pero cando son os puntos da orden do día, o criterio que tuvemos, para desgraza de que non ten a maioría, é que se aceptaron as enmendas e se votaban. Entonces, bueno, si o que pode o máis pode o menos e o que pode o menos non pode o máis, por lo tanto, se votamos non vai haber discusión. Sin perxuízo de eso, pediremos un informe a Secretaría para que opine ou decida sobre este asunto. Ben, vamos a votar. Votos en contra da emenda, abstencións, votos a favor, queda rexeitada a emenda. A seguinte emenda que hai é do Partido Popular. Estaba mirando. Vai necesitar a palabra? Sí. Sí, quere. 3 minutos. Non pida unha palabra. Que así está ben tamén saber o que... Sí. Gracias, alcalde. Gracias. Las propuestas que presenta el Partido Popular para la modificación de las ayudas en las subvenciones nominativas, voy a leer donde consideramos que debería de haber una modificación y ahí decidir. Club Ciclismo de Gondomar de 500 a 2000. Turoño Gondomar Gaélico de 1000 a 1500, Vincios de Iramar de 800 a 1500, Abetos Gondomar de 800 a 1500, Club Deportivo de Vincios 1500 a 5000. Educación, Las Ampas de Sosineira Vilas, Souto Donas, Chema Piñeiro y Serra Vincios de 1500 a 1575, Antía Cal de 1000 a 1100, los institutos Terra Turón y Aguas de Alase de 500 a 600, y la Asociación de Mujeres Rurales de 1000 a 2000. Esta modificación supone los siguientes aumentos con respecto a la propuesta inicial, pero queremos proponer también la propuesta que hemos presentado por la modificación de la cobertura orzamentaria, que las subvenciones deportivas ponemos a 6.900, las subvenciones educativas 600 y las subvenciones de fin social 1.000 euros, que eso ya va recogido en la siguiente enmienda. Lo único que valoramos aquí es ya que 6.000 euros que también se quitaron de las gaélicas, pues se apliquen realmente en la subida de estas subvenciones, que creo que también sería bueno. Por eso hacemos esa modificación orzamentaria a los distintos clubs. Sí es cierto que el proyecto Gato, ahí la señora Rodríguez tiene razón, la situación que vivieron es bastante desagradable.
Y también es cierto que tiene un seguro que responde, que también tiene tal, pero sí le pediría, ya que estamos en esta parte presupuestaria, no de aquí de Quito, pero sí le diría que en lo que le puedan ayudar sería bienvenida para esa asociación que lo necesita ahora. Lo dejo ahí en decisión propia del Gobierno. Gracias, alcalde. Gracias. Volvemos ao de sempre, non? É moi fácil repartir desde a oposición os cartos. Eu tamén podía facer un cuadro aparte e a todos darlle moitos cartos, que daba moi ben así cara ao público, ca xente, ca asociacións, a ti tal, e non pasaría nada, claro. O problema é que as cousas hai que cuadralas, e aquí, claro, unha cousa é estar da oposición, outra cousa é estar do goberno. Pero aí alegro-me moito que vostede teña esa conciencia de que as asociacións, os clubes de Gondomar teñen esas carencias e que necesiten investimentos, ¿no?, para sair adiante. Por exemplo, o do Vincios de esos 1.500 a 5.000, as mulleres rurais. Claro, mulleres rurais hai que ter en conta que teñen unha axuda aquí económica, pero tamén teñen unha axuda que teñen 3 locales gratis, luz, agua, e todo isto tamén suma, é gasto. Non é só que se lle dé unha aportación económica, cando se fan cursos, cando piden, cando, bueno, moitas cousas. Pero me alegro moito que teña esa conciencia, porque agora vostede, como está na Diputación, espero que traslade eso tamén ali, cando chego das mulleres rurais, cando cheguen os deportivos, que lle diga tamén ao seu presidente que lle suban a todos en relación ao ano pasado, non? O das mulleres rurais non teñen problema. Se vostede non é capaz de conseguirle 5 ou 10.000 euros este ano, sendo a conselleira ademais dese sector, moi malo ten que facer, porque é o máis que ten pasta a Diputación, millóns e millóns, que son de todos os concellos de Pontevedra, por certo, non é da Diputación. Entonces agora as mulleres rurais, os clubes deportivos, as asociacións, é que lle vai a cair pasta por todas partes. Entonces nós tamén tendo en conta eso, vamos a felicitala cando así sexa, ¿no? E bueno, entonces vamos a intentar que o Concello siga mantendo estas axudas, estos cartos que están encadrados dentro do orzamento, dispolos a outras cousas, por exemplo, as competencias impropias que asumimos e que debería asumir a Xunta de Galicia, como SAF, a lei de incendios, por exemplo, a lei animal, volvendo, claro, falamos moito de proxecto gato, pero, sin embargo, a lei animal e os gastos todos con ese sector os teñen que asumir tamén os concellos. Entonces, tamén aí é certo que hai un convenio con CAN desde a Diputación e tal, tamén se podía facer un específico con proxecto gato. A verdade, eu propóñolle de que é un proxecto moi ambicioso a nivel, abarca moitos concellos da provincia, incluído Vigo, a capital, que son 300.000 habitantes, e a verdade, facer un convenio con proxecto gato de 20 ou 30.000 euros ao ano sería o ideal, non entrar aquí a darlle 1.000 euros máis ou menos. E entonces é máis, a mellor temos que levar unha moción conxunta a Diputación pedindo que se faga un convenio. Non falaremos deso, pensaremos en algo, pero bueno, vamos a manter o que temos porque non nos dá para moito máis, e a verdade creo que a aposta que estamos facendo é importante no sector asociativo e do sector ademais deportivo, ¿no? Por eso que é importante. Bueno, vamos a querer rematar algo, votamos, pero non dá para votamos, non? Bueno, pois votos en contra da emenda, votos a favor da emenda e abstencións. Ben, pois non se rexeitan as dúas emendas e entonces isto sí. Vamos a abrir o turno de si queredes, entonces, para este punto que traemos a pleno. Alguén pide a palabra para este punto? Alguén máis? Sí? Bueno, pois ten a palabra a señora Rodríguez.
Ben, como se anunciaba na proposta de emenda, iba a facer unha intervención a respecto desta fórmula. Primeiro, tamén quería que se me aclarara desde o goberno si efectivamente o Concello de Comunarsa ten en vigor, ou si ten en vigor, o plan estratégico de subvencións, ao que obriga a Lei Xeral de Subvencións, e que donde está supuestamente isto incluído, si que hai un borrador, pero non lembro si eso está efectivamente aprobado. Por outro lado, decir que algo que non tamén antes, que, a ver, as subvencións nominativas deberían ser unha excepción dentro das subvencións. O que marca a lei de subvencións e que o lógico e o normal é que as subvencións se saquen por concorrencia competitiva para que haxa máis igualdade de condicións, a publicidade pertinente e demais. As subvencións nominativas deben quedar para eso, para convenios con entidades estratégicas ou con entidades específicas de algún xeito que teñan unha colaboración ou unha función especial dentro do propio Concello neste caso, e que teña justificación que teña esa subvención a través dun convenio. Por outro lado, cada vez que aprobamos as subvencións nominativas, e eu xa pedí o ano pasado que para o seguinte ano, por favor, se acompañara un pouco do que é o convenio que se ten con cada entidade, porque o coñecemento de as razóns polas que unhas entidades teñen unhas cantidades e outras, por que unhas entidades están dentro desta lista de subvencións nominativas e outras non están, pois daría luz tamén aos membros desta corporación a ter unha idea moito máis achegada á realidade de por que é así e, por tanto, ter unha idea mellor de que votar, non? Por exemplo, nós sempre votamos de menos que nas entidades culturais nos últimos anos, creo que o último, por lo menos, foi así, só aparece a agrupación musical de Bucios, que nos parece que merece perfectamente esa subvención, igual que todas as demais, máis non están outras entidades, tamén culturais, que operan neste Concello e que fan un labor importantísimo, sempre menciono, casi sempre as mesmas, o IEN, Espacio Lectura, máis tamén todas aquelas entidades culturais parroquiais que son as que sostenen a actividade cultural deste Concello durante todo o ano de un xeito altruista, igual que as demais, coas mesmas necesidades que estas, porque na justificación se pon que fan actividades e teñen gastos todo o ano e xa teñen os gastos comprometidos e, por tanto, necesitan saber desa subvención, as demais tamén. Entón, votamos en falta ou ben que estén todas ou senón que realmente esta figura das subvencións nominativas sexa o máis asustada o que a lei de subvencións di e sexa máis reducida. En calquera caso, o noso voto iba a ser apruebo no caso de que o goberno mostrara un mínimo de sensibilidade para unha mínima modificación, mas está claro que non. Grazas. Tendría a palabra no seguinte turno. Señor Bouzós, pide a palabra. Gracias, alcalde. Desde el Partido Popular, tal y como pusimos en la enmienda que hemos presentado, no entendemos cuál es el motivo de mantenerlas a baja las ayudas del año pasado a este año. Ante todas las subvenciones deportivas, educativas y también sociales. Sabiendo todo lo que sube en la vida y en los gastos que tiene. Incluso algunas bajan con respecto al año 2024. Lo que sí notamos es que no se tiene en cuenta en estas subvenciones a los centros culturales de las parroquias que tanto cultura aportan a nuestro concello y son un referente cultural tanto por la cantidad, calidad y diversidad de actividades que durante todo el año vienen haciendo, como también la presentación a las subvenciones de concurrencia competitiva también vemos que bajan esas cuantías. También proponemos, igual que hicimos el año pasado, como bien pusimos en nuestra propuesta, la subida del Club Deportivo de Vincios, que se suban a 5.000 euros, ya que esta misma categoría que en otros clubs y les está una subvención de 1.500 euros. Es cierto que no tienen categoría inferiores y por eso no proponemos en la misma cantidad, pero con estos tienen la misma obligación, por así decirlo, o deberían de tener la misma
oportunidad que el resto de los clubes. También tampoco entendemos por qué se les baja la subvención al club deportivo ciclista de Gondomar a 500 euros y sin embargo se sube al club ciclista Os do Sancho 2000. Por eso hemos pedido que fuesen equitativo 2000 y 2000. Con respecto a las subvenciones de AMPA, no entendemos y creemos que esto es perder un poco, que aunque sean 75 euros por cada AMPA, sí se les está bajando la cuantía y es una pena que se les, con la parte de ayuda que se esté bajando con lo tanto que necesitan y el buen trabajo que hacen todas las AMPAs de los distintos colegios. En cuanto a la subvención de las mujeres rurales, como bien se dice, es una asociación propia de Gondomar, es la única que hay ante todo en el Val Miñor y consideramos que están haciendo un buen trabajo tanto de integración como social para poder hacer cursos y todo más, y si entendemos que ya para ser propia deberían de tener esos 2.000 euros en vez de esos 1.000. Por este motivo hemos propuesto estas diferencias modificaciones. También en los clubes deportivos del ciclista Gondomar de 500 a 2.000, de Turoño Gaélico de 1.000 a 1.500, de los hábitos, lo que dijimos en la propuesta, de 800 a 1.500, del club de vale. En sí nos parece importante toda estas modificaciones solamente supondrían un aumento. Rematou, señora Buzos, despois ten 2 minutos máis. Vale. Queda a palabra a señora Araúxo. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, pido disculpas por el atraso, pero eu vivía con a hora das 10 da mañana. Bueno, o tema este das subvencións, eu efectivamente creo que se ponemos a quitar e a poner agora aquí en situ podría ser complicado porque seguramente cometeríamos algún tipo de agravio comparativo, incluso de injusticia, non? Agora ben, o que sí habría que facer, e xa non é a primeira vez que tamén o digo, é que o tema das subvencións habría que darle unha volta para facelas máis aquilatadas e acorde coa realidade das entidades que traballan, que ademais ten unha importancia vital porque son as que realmente nutren e alimentan, digamos, a vida cultural, deportiva e social do Concello, non? E ademais, e en algúns casos de sempre, non agora, pois cubren aqueles valeiros aos que o Concello non chega e sería moi complicado incluso chegar, non? Por lo tanto, eu particularmente neste asunto non choraría facer un investimento moito máis potente e facer un reparto moito máis axustado ás necesidades e a realidade destas entidades sociais e culturais. Por lo demais, volver a repetir o discurso de todos os anos, hai subvencións, axudas, investimentos ou gastos que teñen difícil explicación e logo cando temos diante entidades altruistas que traballan as persoas deixando o seu tempo e a súa vida familiar, etc., renunciando, pois non son atendidas todo ben que deberían. Eu, xa digo, con esa salvedade vou votar a favor desta proposta e eso sí, gustaríame que se estudara isto de outra maneira. Gracias. Moitas grazas. A ver se contesto aos tres dun golpe. Eu entendo perfectamente a súa función, que é facer oposición, evidentemente, a este goberno, pero ao final os feitos falan por si sós. Eu podía dar algunhas pinceladas, non? Eu vou a dalas, por exemplo, cando a señora Bouzós era concelleira de Educación, a AMPA do CRA non recibía nin un solo euro, vale? Cando usted era concelleira de Educación durante 4 anos e antes nunca recibiu a AMPA do CRA ninguna subvención. Cando chegamos nós, démoslle subvención e aquí van a levar 1.000 euros as AMPA do CRA. Será pouco, será moito, pero antes usted non lle daba nada. Por exemplo, un dato. Cando chegamos nós, a asociación, a agrupación de Vincios facíamos un convenio de 15.000 euros, vale?
Nós subimos a Escola de Música de Vincios a 25.000 euros, aparte de comprarlle unha furgoneta que nos costou a todos os gondomareños creo que 10 ou 12.000 euros. 10 a furgoneta, rótulos, etcétera, etcétera, aparte de arreglar aquilo, a casa e todo o demais, porque aquí hai que falar unha cousa. Sabe canto nos sale a nosa Escola de Vincios? Por si non nos saben, porque a mí pensa que, e cando digo nos, non digo o goberno, digo a todos, 25.000 euros de convenio, luz, agua, teléfono, wifi, limpieza, só a limpieza xa son moitos cartos ao mes, creo que 1.000 e algo. Entonces, se sumamos todo eso, non estamos llevando 25.000. Bueno, aparte do local, de ir a cortar a herba, de cambiar as bombillas, é dicir, gastos pagados. Iso son moitos cartos para unha agrupación. Eso, a ver quen o fai, a ver que concello fai. Miren por aí, a ver cantos o fan. A ver que concellos llevan as AMPAs dos colexios. Mirad por aí concellos, a ver canto llevan as AMPAs. Aparte de outras cousas que despois levan durante o ano, con reparo de intervención, como ir ao instituto porlle un autobús para que vayan ao aeropuerto, porque marchan os alumnos de viaxe, paga o concello. O mesmo quería decir dos centros culturales e asociacións, porque claro, aquí hai moitas que miran isto e dicen, o demais non levan nada, pero despois, claro, ven o coro de Manufe, ven usted, vai unha xubiña e nos damos outra igual, o moi grande. A diferencia que vostede reparte esos cheques que lle dá a política lingüística, que habría que preguntar de onde salen esos cartos para que os voceiros do Partido Popular vayan repartindo por aí os amigos. Eso sí que é un criterio objetivo, o seu. Eso de, ademais que interrompe a actuación do coro para anunciarlo. Ese tamén é un dato curioso, non? Nós, en ese sentido, se podemos axudar, axudamos, pero non vamos a interrompir o ensayo do coro para que quede claro que Paula Bouzós viu a salvarlle a actuación. Nos agora vamos a dar 1.000 euros. A ver, usted tamén. Agora, eu alégrome porque hasta a vida da Diputación agora conseguirá pasta para todo isto. E eu me alegro moito porque así desta maneira pois esos cartos que estaba dando esta xente pois pode ir para outra cousa, non? Claro que sí, para ao final van a estar sempre invertidos aquí do territorio. Claro, dice vostede, por que lle baixastedes ao Club Ciclista de Gondomar? Hombre, porque antes facían un convenio que organizaban un evento ciclista todos os anos, unha volta ciclista, e por eso había un convenio que levaban os cartos que levan. Como non o organizaron e non o organizan, habrá que baixarlle, non? Porque ao final o Club Ciclista de Gondomar, que eu estou aquí, de moi boa relación, deixa de ser un club de xente aficionada, maiores e tal, que todos teñen o seu traballo e se xuntan para sair aos domingos e pasalo ben. Entonces se llevamos unha axuda desto e alguna máis. E entonces, como deixaron ou non organizan ese evento que teñan que organizar esa volta ciclista todos os anos, pois hai que baixarlle. Depois aquí hai cousas, por exemplo, dicen ustedes, por que lle dades ao do Sacho? Hombre, porque o do Sacho é un club que se montou, que está ganando todos os campeonatos, teñen campeonatos galegos, chavales que están ganando, un equipo moi potente, que está competindo, ten un montón de gastos, e dá casualidade que tamén é certo que non ten ninguna axuda que non sea esta do Concello, porque o Club Ciclista, por exemplo, ten un local que nos damos todos os anos ali abaixo para que gasten para que garden as cousas. Isto tamén hai que pagar a luz, hai que pagar tal, ten un local. Canto costa ter un local de alugueros en Gondomar como teñen moito estes clubs? 300, 400 euros todos os meses suma, por exemplo. Claro, entonces, esos son axudas indirectas ou directas, porque o Concello, home claro, si hai un club, eu tamén teño un club, podía tamén pedir un local, ou podía pedir axudas. A mí xa ojalá me deran un local desde o Concello, porque iso vale cartos, evidentemente. Entonces, aí é onde hai que mirar. Hai determinados clubs que utilizan durante todo o ano as instalacións municipales, e hai outros clubs que non utilizan instalacións municipales, non consumo luz do Concello nin agua. Entonces, esa é unha maneira tamén de compensalos.
hai determinados clubs que non aparecen en locales por aquí nosos, e entonces hai que ter un pouco de alguna deferencia con eles, aparte que en este caso que estou pondo eu de exemplo, estamos falando de rapaces, de campeóns galegos, etcétera, etcétera, e como eso todo, non? E, hombre, eu a verdade que faime gracia unha cousa. Eu aquí, cando trouxemos as inversións que fixemos do campo de fútbol das Gallandas, que eran 450.000 euros, o cambio de césped e todo eso, mira que nos arrearon ustedes, todo era saneamiento, saneamiento, saneamiento. Claro, todo era saneamiento. Pero que para ter un club das Gallandas e outro das Cercas, como temos de fútbol, hai que gastar 500.000 de euros das Gallandas, como se gastou, e hubo que gastar 200 e pico mil euros abaixo para que poderan ter un club. Entonces, evidentemente, esos son axudas aos clubs, porque se teñen unhas instalacións óptimas donde poidan participar, entrenar, competir, eso é unha axuda. Por eso, ahora mismo tiran moitos, por mí baixaste desde 14 a 7 o fútbol de arriba, e obvio, o fútbol de arriba sempre cobrou o doble porque tiña un campo de erva e tiña que mantelo, e tiña unha persona ali que lle cobraba 300 euros todos os meses, e tiña unhas instalacións que tiña que manter. Ahora ten unhas instalacións igual que as Cercas e habrá que quitarle o fútbol, entre outras cousas. Por qué? Hombre, si colles e sumas o que se invertiu das Gallandas, 500.000 de euros, eu creo que non poden dar queixa, porque hai unhas millóns instalacións do Valmiñor, tanto fútbol como gaélico, volvemos ao de sempre, porque o gaélico tamén entrena ali, e ten unhas instalacións das mellores da comarca con diferencia. Entonces, é unha maneira de axudar aos clubs de deportes ter unhas instalacións? Sí, claro, nós agora estamos pintando as pistas, iluminando as de tenis, e o club de tenis de Gondomar ten a súa disposición durante todo o ano 2 pistas de tenis. Eso non é axudar de un club. A mí hasta había que plantearse non darlle nada, porque se aí estamos dando todos os anos canto invertimos en deportes. Eso ten un gasto. Unha cousa que non tuviéramos instalacións deportivas óptimas e que tuviéramos que darlle 2.000, 3.000, nada, pues outra vida, non, pero estamos tendo unhas instalacións das mellores. Cando falamos do patinaxe, por exemplo, canto nos costa a nos manter o pabellón de donas e ter ali o patinaxe? Eso non é unha axuda. Hubo unha vez que intentaron marchar para Vigo, vale? Porque lle gustaba máis, e foron a pedirle o pabellón de Castrelos ou as instalacións deportivas a Abril Caballero. E iso de que encantado de que fueran para Vigo. Fixeron de contas de canto lle valía o pabellón e salía do ano 48.000 euros de alquiler. Claro, viñeron para Gondomar, non marcharon, porque iso tamén é ter un pabellón dedicado 24 horas ao patinaxe todas as tardes e sábados e domingos, todas as tardes, e facer unha instalación de parqué e todo o demais. Eso é unha axuda directa ao club, e ainda así facemos un esforzo a maiores. Entonces, as instalacións deportivas de Gondomar teñen unha inversión tremenda dos nosos orzamentos. Entonces, sí se axudar os clubs, claro que axudar os clubs, e como isto, os bolos celtas, pero aparte de darlle estos bolos celtas, despois vamos ca niveladora, despois cambiamos os focos, despois hai moitas cousas, hai moitas axudas que non son as que aparecen aquí, e iso sábeno de sobra, casampas, con todo. O fútbol de Vincios, hombre, de principio é un club privado, non as instalacións son municipales, e axudamos dentro do que poidamos, evidentemente, pero se desde logo tuveran categorías inferiores, igual que o Cercas, o de abaixo ou de arriba, por entendernos, tendríamos 7.000 euros, pero non nos dicimos, o día que teñades as mesmas categorías, vades ter a mesma subvención. Por que lle damos máis a Chaín, que son 10.000 euros? Porque, claro, eso tamén hai que explicarlo, para que o Lóstrego viñera para Gondomar, que non tiña campo, e en Vigo non lle daban, viñeron para Gondomar e buscamos sitio. Como non tiñamos sitio onde metelos, porque non había instalacións libres,
chegamos a un acordo co presidente do Chaín e tiñamos que pagarlle unha cuota de uso. Por eso o Chaín cobra 10.000 euros. Por qué? Porque damos o que tiña que darlle este concello por o club, pero despois a maiores lle compensábamos para que lle deixara as instalacións ao Lóstrego. O Lóstrego ahora e o Gaélico. Agora o Lóstrego marchou. O Gaélico viu para baixo, pero este convenio deste ano. Entonces, para o ano, evidentemente, o club de Chaín van a mirar ustedes que vai a levar un baixón. E dirán, é porque lle quitades 3.000 euros ao Chaín? Ou o que sea. Hombre, porque agora lle damos máis ao Chaín en vez de darlle o mismo que arriba, os clubs de arriba e de abaixo. Por eso, porque nos prestan as instalacións que son privadas, e para o ano, como non hai o préstamo de instalacións, habrá que baixarlle e facer números, non? Así, un suma e sigue. Entonces, o Gaélico, como decían, por exemplo, ten unhas instalacións óptimas onde xogar. E ademais llevamos 1.000 euros. En outros sitios, en outros concellos, as instalacións en moitos casos les cobran cando usan o pabellón, etcétera, etcétera. E nós aquí, pois non, deixámoslle todo. E eu creo que entonces o esforzo que facemos en deportes, que casi son 57.000 euros, aparte de todo o que fixemos, que iso é o que tenemos que mirar, pero claro, volvemos o de sempre a cabo. As instalacións deportivas en Gondomar melloraron ou non? Sí, temos pistas de skate, temos pistas de tenis, temos pistas de fubito en Arafeira, se arreglaron os 2 pabellóns, tellado de suelo, se arreglaron os 2 campos de fútbol, se está arreglando agora as pistas pintadas, iluminación, a pista de abaixo tamén entre a pista de skate e as de tenis, se puxo unha calistenia, se vai a por un módulo para lavar bicicletas e todo eso. Entón, eso é o deporte. Iso é o deporte, iso é o que ten que quedarse ustedes. A aposta que fai este goberno por o deporte, por as súas infraestructuras deportivas, e a maiores a axuda, ademais económica, que lle damos, e incluso con espazos donde poidan disfrutar o atletismo, por exemplo, en un local para eles solos. E atletismo val mellor, vayan a Migrán e ao Concello de Bayona, que gobernan ustedes a ver canto lle dan. Migrán dalle 5.000 euros a cambio de que lle organice que este año se han ido. Bueno, a cambio de que organice todos os eventos a Viva Playa de atletismo. O sea, pagan o traballo que fan, non lle están dando nada. E señora Rodríguez, claro que sí, espazo lectura. Por que non le damos a espazo lectura? Faremos un convenio con espazo lectura e collén, pero mire, espazo lectura nos, por exemplo, en relación a outros concellos, a outros gobernos, nos gastamos en espazo lectura da reforma das súas instalacións alrededor de 150.000 euros. Eso tamén é darlle unha axuda. Se vivían os 150.000 euros en 10 anos, por exemplo, a como lle saldría cada ano. Teño unhas instalacións óptimas, perfectas, con wifi pagada por o Concello, luz, agua, saneamiento que non tiñan, anotio aí tamén que é unha alta nova, mantenimiento das instalacións, estufa de peles, o peles tamén o paga o Concello, todo o que se fixo ali para ter un espacio decente. E ademais se lle deu mediante un convenio 10.000 euros para facer un documental polo seu aniversario. Por lo tanto, espazo de lectura son conscientes do esforzo que fai este goberno e son conscientes ademais de que de pasar, de estar do olvido, hoxe en día teñen as mellores instalacións con diferencia, aparte de cederlle a Casa da Cultura, a biblioteca os lunes por la tarde, os sábados por la mañán, para que veñan por a dormir a biblioteca, se lle pon todo e tal. O sea que creo que Espazo de Lectura, do cual estamos moi orgullosos de que este aquí, estamos facendo un esforzo importante para telos en óptimas condicións.
e habrá que seguir apostando por espazo de lectura, claro que sí, e habrá que seguir facendo módulos hasta conseguir o Museo do Conto. Evidentemente que se nos vai a medio millón de euros, pero tamén habrá que ter unha biblioteca, tamén habrá que ter moitas cousas, claro, e depois vemos o de sempre, pero eu só miro, bueno, é unha estrategia política, obviamente, non? Enfocar todo o problema de Gondomar do saneamiento como se non houbera outra cousa, pero cando se gasta 200.000 euros en espazo de lectura, medio millón dos campos de fútbol e demais, ou se arreglan carreteras, aí non se dice nada, non do SAF ou esas cousas todas. E nada, eu lle animo ao señor Sousa que bote unha man, que agora pode, antes podía tamén, pero agora pode ter máis fácil, a que os clubes deportivos de Gondomar, pois dentro desas posibilidades se firmen convenios. Nós, por exemplo, cando gobernábamos a Diputación, pois se fixo un convenio específico con tenis de mesa, por exemplo, de 20 e tantos mil euros, creo que era. Normalmente a Diputación sempre fai convenios así daquela maneira, cos clubs que máis lle pode interesar ou que estén en auge. Entonces desas mesas que hai, que é onde os políticos debatimos, eu creo que si aprieta un pouco, eu estou convencido que é capaz de conseguir, porque está a punto de que así sexa, de que se firme un convenio co patinaxe, por exemplo, que creo que merecen cambios do mundo, é unha aposta por o deporte feminino, levando igualdade, é dicir, teñen todos os elementos para que, agora que van a China, ao Mundial e todo eso, se faga un convenio moi potente con eles, sin lugar a duda, ou incluso co tema da protección de Proxecto Gato, Vai Sin Purgas, etcétera, que tamén é outra cousa. Se por non fose, eu rompía o convenio con CAN, por exemplo, facía con estas asociacións a nivel Valmiñón, por exemplo, porque ademais o CAN, cando os chamas, tardan un día en ir a buscar o CAN, e así este ano subimos de 500 euros a cada asociación, aparte da axuda que lle prestamos a diario, e que saben que si, xa non quero entrar do tema da tramitación toda da licencia e de todo eso que se lle axudou a Proxecto Gato para que se ubicaran. Ben, eu creo que queda máis que claro que temos que seguir avanzando neste sentido e que a nosa aposta é firme polo deporte e pola cultura. Para rematar, pido a palabra, despois, se non me equivoco, son 2 minutos ou 3, 2, non? Ben, ten a palabra señor Buzo, señora Rodríguez. Vamos a ver, na súa propia intervención se contradice, porque en uns casos dice que como se llevaron tantos cartos ao foro, por exemplo, pois agora que reducen, mas logo resulta que hai outros que pero ainda llegan o foro, por exemplo, se me paga espazo de altura, como se invertiron non sei quanto fai 2 anos, pois agora ainda non. A ver, que eu non me meto no que vostedes digan. A mí, eu hoxe só fixe unha pequena proposta para dar unha chega a unha entidade que pasou por un momento complicado e os demais me parece que é a súa potestade e me lle vou dicir como ten que facelo, non é eso. En todo caso, sí que lle falo unha recomendación, o sea, sí que creo que desde o punto de vista da fiscalización que temos que facer desde a oposición, decir cousas como que non é a vía lógica, non é a vía máis democrática, igualitaria, equitativa, que as subvencións case todas, ou creo que prácticamente todas, por exemplo, no caso das entidades deportivas, vayan a través de subvencións nominativas e non de concorrencia competitiva. Mientras todo ese dinheiro, máis o que ten para as subvencións de concorrencia, que, por exemplo, a estas alturas non sabemos canto é, ni se xa están convocadas, estamos a final de ano, pois meta todo xunto, incluso se quer algo máis, e saquen as subvencións de concorrencia
concorrencia competitiva, abiertas a todas as entidades e con un baremo xusto que pondere todo eso que acaba de decir. Todo eso que acaba de decir me parece perfecto, que valore no momento de facer as subvencións de concorrencia competitiva e que todas teñan as mesmas opcións. Non, hai algunas que entran directamente por lo que sea e outras que van a estar a ese concurso sin saber canto vai tocar, porque dependerá da cantidade e o que se reparta. E vostede fala de algunas partes, pero hai entidades que tamén teñen o alumeado, o mantemento, a calefacción, mas non as citou, e estas tamén teñen subvención nominativa, mas outras non. Por iso digo que o criterio para as nominativas é sempre discriminatorio e, pois, parece non ha caído. Eu creo que deberían ponerse esa forma de otorgar subvencións, que xa sei que se vostede estuvera nominado diría que son subvencións a dedo, que está comprando, que clientelismo, eu non o vou dicir, mas o lógico serían as concorrencia competitiva. Volvo a decir, nós mantemos unha estructura que viña de mí atrás, subindo e baixando según unha serie de criterios que lle trasladamos directamente ás asociacións e lle explicamos. Uns se enfadan, le parece mal, todos se enfadan cando lle quitas, evidentemente, porque todos ao final piden por o seu. Os primeiros, os enfadados máis grandes son os do club arriba, non? Porque según eles lle quitamos 7.000 euros. Eu digo, non lle quitamos nada, deixamos de darlle en todo caso, porque iso non se consolida, pero que nós, se facemos unha inversión de $500.000 de euros en un campo, que facemos un esforzo, toda a corporación e todos os vecinos en facer unhas instalacións deportivas, o normal é que despois os 7.000 euros se repartan entre os máis pequenos e eles, evidentemente, pois xa non necesitan a diferencia esa porque teñen unha disminución do seu traballo, como era o mantenimiento de unha persona allí regando, cortando a herba e tal. Ademais, vamos a facer unha inversión das instalacións deportivas tanto dos dous campos agora mesmo de 150-160.000 euros. Outra vez, o alumeado e o cambio de LED dos dous campos, que por certo pagamos 4.000 euros ao mes de alumbrado, porque iso non o contan, pero pidan ustedes as facturas. Esa mirada canto sale o campo de arriba e o campo de abaixo, en luz, alrededor de 4.000 euros cada campo, que as luces encendidas, e despois a agua, despois bueno, o de sempre. Con isto non quero dicir nada, a mí me parece moi ben, pero o que temos que facer é racionalizar un pouco o gasto e así o entendemos e así o facemos, e pode haber injustizas, pero nós sentámonos nunha mesa, nunha comisión e decidimos, evidentemente, e xa nos gustaría poder darlle moito máis a xente, pero se o gastamos aquí temos que sacarlo do outro lado e despois hai moito onde gastar, evidentemente. Eu creo que a situación de Gondomar desde o punto de vista deportivo está moi por encima das nosas posibilidades e creo que desde o punto de vista cultural tamén, porque cando falaban ustedes dos centros culturales, aparte de ter un convenio anual, saben de sobra os que estuveron gobernando e os que non estuveron, que despois veñen a pedir todos os días e se lle dá 1.000 euros por un autobús, ahora non luce, unha axuda para unha coral, si van a un sitio, que si as escaleras de la rampa de Peitieiros, que si as carpas, que si as mesas, que si as sillas, que si non sei que, creo que tampouco teñen todo eso. O máis fácil, moitas veces, sí, era coller e decir, vale, pois aí tedes 5.000 euros ou o que sexa e non le damos nada máis ao ano. E despois cobraríamos 5.000 e vendrían. Eu non sei, é o que temos que decidir. Eu creo que facemos un esforzo e aquí o que ven sempre intentamos axudalo e darlle o que podemos. E volvo a decir, vostede agora que volve a estar dun goberno, xa estuvo, por tanto non é nada novo, verá como isto lle vai a sonar o que lle diga cando este sentado en unha mesa, empecen os 61 concellos a pedir todo o demais,
ten o mesmo problema que vou a ter, vai a querer quedar ben con todos, pero non se pode, porque os cartos son os que hai, e xa nos gustaría, pero, bueno, pouco a pouco. Creo que quería a palabra, non? Ten a palabra. Gracias, alcalde. Me gusta ver cómo usted dice que este gobierno ayuda con las instalaciones, entre todo la escuela de música y con otras instalaciones, que si la luz, que si el mantenimiento, que si la corta de hierba y todo lo demás. Pero creo recordar que usted no está haciendo nada como gobernante que no hayan hecho otros gobiernos. Siempre ha sido el pago de esas instalaciones, de los servicios y todo lo demás en colaboración. Que eso no quita los convenios que se hagan aparte con las distintas administraciones, o sea, con las distintas asociaciones deportivas, educativas y culturales. Por eso le digo que no hace usted nada extra de lo que ya están haciendo otras administraciones, diciendo otros alcaldes y otros gobiernos, de todos los colores, a mejor o peor, pero de todos los colores. También me está diciendo usted, y ha dicho aquí, que cuando fue la aprobación de la obra de las Gallandas, el Partido Popular no ha votado a favor, le ha puesto algún impedimento, cuando esa obra del campo de césped siempre el Partido Popular ha apoyado esas obras tan necesarias para ese club. Creo que debería de puntualizar perfectamente quién ha obstaculizado y quién no, porque el Partido Popular no, siempre ha ido en defensa de esa obra. También es cierto que, sinceramente, señora Ferrer, en 10 años que lleva de gobierno, si no invierte en las instalaciones para mejorar la calidad tanto cultural como deportiva que tenemos en Gondomar, mal vamos. Es lo que debe hacer, y para eso se está intentando conseguir dinero tanto de la administración de la Diputación como de la Junta como estatales, que para eso hay subvenciones de las que usted puede tirar para poder hacer esas inversiones. Y también le recuerdo, señor Ferreira, en el pleno de Diputación usted ha votado en contra de inversiones, sí, señor Ferreira, de inversiones de 170.000 euros para el plan de infraestructuras deportivas y 900.000 euros para el plan extra de Gondomar, que por cierto el Partido Popular ha votado a favor y Gondomar no se queda sin esa inversión. Esa es la diferencia, señor Ferreira. Gracias. Bueno, creo que me quedou moi claro nin a vostede nin aos seus compañeros de goberno que votamos nós. Creo que me quedou moi claro. Deberían mirar o vídeo do pleno e mirar o que se votou, pero como andamos así de brincalleira todos os días, entonces é o que pasa. O que pasa é que muitas veces o que hai que facer é as cousas ben, porque claro, sacan un plan extra sin avisar aos alcaldes que non sean do Partido Popular, claro, para que vayan preparando os proxectos e despois, cando non se conta, dannos un mes para facer un proxecto, non? E despois, para infraestructuras deportivas, danlle 3, é dicir, para gastar 100 e algo mil euros temos 3 meses para presentar proxectos, para o plan extra temos un mes, que prácticamente non dá tempo ni a facer a topografía. Pero bueno, pero non votamos eso. Só é cuestión de un vídeo, despois seguir o vídeo. Pero bueno, ese debate vamos a deixalo para outro tema, porque non vamos a aburrir. Sí, a verdad que casi trasladamos o debate da Diputación aquí, porque por primeira vez na historia temos 3 diputados de provinciales aquí en este plenario. Eu espero que a ver si entre os 3 puxamos. Mire, as infraestructuras deportivas, permito que diga vostede, cando nós facemos as cousas, vostede di, é que ustedes o que fan é o que teñen que facer. Non, evidentemente viñemos aquí a facer o que fixemos, pero non compare como estaba Gondomar cando eu cheguei a como está hoxe deportivamente. Pasaron 10 anos, sí, pero non o compare. Pero colla os últimos 20 para atrás, que sempre digo eu, colla os 20 antes de chegar este goberno, colla para atrás 20 anos, ou colla 30, en medio que se fixo. Colla os 20, non colla os 30, porque se este non fixo cousas, tamén eran outros momentos, pero colla os seus de 4, os últimos 4, por exemplo, colla os últimos 4. Hombre, parece que por o que fixemos en infraestructuras deportivas. Hombre, claro, é o que buscarse a vida. Pabellóns de deportes, os dous, techo vía dentro, pisos, vestuarios, tellado, pistas da feira, pista de skate, pistas de tenis eran súas, que eu nunca se apunto, as pistas de tenis eran unha subvención que tiña o anterior goberno, e cando nós chegamos tuvemos que ejecutar.
facelas, para que se entende, pero eses eran do goberno seu. Digo porque que saben recordalo, porque as pistas están do peor sitio onde se poden pôr unhas pistas de tenis. Vaya por diante. Por eso, eu non as pondría aí. Claro, eu non as pondría aí porque me va a ser moi tal para saber que cando unha pista de tenis que leva todo un drenado alrededor e que son moi delicadas, ao momento entra agua e están ademais rodeadas dunha valla de alambrada que cando sube a riada leva toda a broza e a tira, o sitio non era máis axeitado, pero bueno, iso xa quedou aí. Pero bueno, agora é o que temos. En instalacións deportivas hai poucos concellos que teñan as que temos nós, e vamos a seguir facendo instalacións deportivas, por suposto. Vaya por diante que mire que son agradecido e que reconozo cando alguén fai ben as cousas en ese sentido. Me alegro moito que a Diputación os cartos de todos os concellos os gaste, os destine para un plan de infraestructuras deportivas. É verdad, quitará de outro sitio, porque o quitou de outro sitio. Sí, a mí me gusta, por exemplo, bueno, quitouse outras cousas como o plan Revitaliza e todo ese tal, que era maravilloso. E entonces, que eso tamén é un arma doble filo, porque xa me dirá ahora, eu prefería que nos sumara de máis provincia e que decidíramos nós, porque agora volven a darnos outra subvención o cual temos que gastar en instalacións deportivas, e a mellor chega un momento que dice, oye, en as instalacións deportivas xa estamos ben agora, entonces agora temos que ir a este ano e vamos a gastar 150.000 euros, pero en deportes. Entonces, claro, digo, pero esos 150 prefería gastarlos en outro sitio, pero non, ten que ser en deportes. Claro, entonces chega un momento que nos van enlatados o chollo. Bueno, había quien decía que fóramos rápido porque eu tiña que marchar, os cuantos tamén, máis rápido imposible, pero creo que non foi culpa miña solo, foi culpa de todos, se non houbera enmendas e nadie dixera nada, este punto estaba aprobado aos 5 minutos, pero decidiron empezar aí a brincadeira das enmendas e das cousas, e é o que pasa, non? E bueno, vamos por concluir este punto e votamos. Pois veña, votos a favor, en contra e abstencións. Queda este punto aprobado. Vamos a pasar ao seguinte, que é expediente 331-25, modificación orzamentaria número 3925, transferencia de crédito distinta de área de gasto que non afecta a altas e baixas de créditos de gastos de persoal. Vale, aí teñen esta modificación que eu creo que xa teñen e aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito, e acabo de decir, está aí a tabla. Isto ao final volvemos ao de sempre, hai que facer modificacións porque, mira, entre outras cousas, recollida do lixo. Oye, ir preparando o discurso porque vamos a subir o lixo de próximos plenos, para si vamos a subilo, porque temos que subilo, vamos a subilo. E tamén pido coherencia porque ao final subir o lixo é cubrir o gasto que vamos a ter. Por certo, Europa nos dice que as tasas teñen que cubrir o servicio. Nos non vamos a chegar aí porque senón xa nos matan, pero temos que subir o lixo, evidentemente, como fixeron obviamente os concellos de Bueu, de Cangas, de Moaña, que por certo son concellos de izquierdas todos, e que estou seguro que pasaron moi mal ter que tomar esa decisión, pero é algo que ven por lei. Claro, cando o Sodama nos sube o 60% e os servicios suben, pois a basura sube. A sorte que tengo no mar, que ten unha tasa moi baixina en ese sentido, ainda que
e subamos non podemos estirarnos moito. Bueno, tratamento de lixo, pois temos que levar aí para pagar 75.000 euros outra vez, porque non dá para cubrir os gastos. O lixo é unha locura, o gamo é unha locura, e o servicio da basura pois costa 1.400.000 euros, 1.500.000 euros ao ano. E a recaudación, me decía a interventora outro día dun dato, a recaudación en tasa do lixo son máis ou menos 350.000. Imaginaremos que déficit nos está costando recoller a basura pois 1 millón de euros todos os anos a maiores, non cubrimos o servicio. Imaginaremos o que había que subir. Axuda do fogar, 150.000 euros. Isto lle afecta aquí ao Partido Popular. Isto non tiña por que pagar o Concello para nada. 150.000 euros podían ir para saneamiento, por exemplo, pero hai que atender a xente maior con dependencia. Entonces, o SAF, que é unha competencia da Xunta, e que se busca vida ao Goberno de España e a Xunta de Galicia, cando digo buscar vida, que teñen de financiar eles. Eu non sei se a 50 ou 60, pero desde logo o Concello non. Pero, sin embargo, o Concello de Gondomar ten que estar todos os anos pondo unha burrada de pasta para poder darlle o servicio aos vecinos, se non quedan sin él. Porque as competencias que teñen Xunta e Goberno de España non as cumplen ou non as dan. Entonces, miraremos o que facemos, pero mira, eran 150.000 euros que podía ir para outro sitio. Se subimos as tasas e aforramos 75, tamén podía ir para outro sitio, xa non digo para onde. E así un pouco todo, pero o que máis se engorda aquí, evidentemente, é isto, xa son 225.000 euros. Despois outros traballos, por exemplo, mantenimiento de centros escolares, 25.000 euros. Bueno, nadie vai a discutir que os centros escolares non teñen que estar ben, non? Se fai inversións, claro que sí, para que miren. Ou das escolas deportivas, que tamén son 20.000, mantenimiento informático, aluguer de maquinaria, subvención nominativa, subvención municipal, e aquí, tal, eso que hai. Bueno, cualquier dúbida, pregunten a interventora, si queren, e se non hai nada técnico que preguntarle a ela e o debate político, eu non teño ningún inconveniente en abrir un turno de intervencións, obviamente. Alguén pide a palabra? Bueno, Daniel, alguén máis? Isto que? Unha enmenda. Joder, enmendas. Pero es que mira que teño un tempinho, Puedo, si me permite, ya que no se aprobó, una vez no aprobada en el primer punto, la enmienda aquí ya no tiene sentido que se recoja. Vale, pues entonces non la debatimos, mellor. Retiro, claro, porque si al final en el primer punto no se aprobó las enmiendas que se presentaban en esta segunda... Vale. No, mellor, que al final hasta queda, creo que queda mellor, non debatimos. No, el supuesto que tiene que ser. Sí, no, queda mellor, porque quitarlle a que lle quere quitar... No. Ay, Dios mío. Y nosotros, por eso retiramos la vale. Se admitió las partidas. Pide a palabra o... ¿Perdón? Pide a palabra o vai pedir a palabra, porque bueno, así. Vale, PP y todos. Pues bueno, vamos a la... Sí. Tengo palabra. Son 2 minutos, no son 3. Vamos a ver. Vale, gracias. Primero, bueno, a ver, tenemos otra modificación instrumentaria, en este caso una que ten sentido, porque se debe estar destinado para algo que agora o Concello xa non ten, que son préstamos, xuros de préstamos, mas que é unha consecuencia lógica de levar tantos anos con un orzamento prorrogado en 2012, por tanto, claro, hai unha partida aí para un gasto que ni siquiera o Concello ten, non? Vale, dito isto, bueno, pues outra vez xa o Goberno
non. Xa antes o alcalde dixo, bueno, que porque era ese incremento, que cada modificación orzamentaria anual hai un incremento para o período lixo, para subir o fogardo, son gastos correntes, que si estivera actualizar o contrato ou estivera un orzamento novo aprobado a caído ao ano que estamos, seguramente non habería que andar con estas modificacións orzamentarias, por lo menos non con tantas e tan de tanto volume. En todo caso, quería aproveitar aquí para comentar alguna cousa que ten que ver con algo que se dixo no punto anterior e que está completamente relacionado con este, porque esta modificación orzamentaria é a que permitirá, se se aprueba, que entendo que aprobará o goberno, dotar de fondos a subvencións nominativas. E vostede dixo antes que obstaculizábamos. Eu non teño constancia de que unha única conselleira de BNG poida obstaculizar o labor do goberno de unha inicialmente minoría, mas agora con unha maioría a través de apoio tránsfuga, e para nada se oculta por parte da BNG que cando o goberno trae propostas de investimentos que creemos non acaídas ou desmesuradas ou que non van para aquelas partidas as que creemos que se debe atender, pois sí que damos a cara e sí que decimos, porque o alcalde dice que non decíamos nada, sí que decimos, e de feito decimos diante incluso dos colectivos que aquí presentes estaban defendendo que se llevera, pois por exemplo, un investimento de 400.000 euros para o céspede do Marco de Fútbol, e naquele momento defendeu os servizos básicos e pediu que se reducira ese investimento para dedicarlo a aquilo que creemos que é máis necesario. O BNG non se oculta, o BNG vota en consecuencia, di o que cree que debe dicir en consciencia co seu ideario, co que creemos que debemos decir. Non gobernamos, obviamente, por tanto, o goberno fai o que decide. En todo caso, sí que creemos que se de que se aprobe un orzamento novo que é o que debe facer o goberno e que ten a incapacidade ou a desidia de la palabra, señor Bezos. Pida palabra, Bezos. No se preocupe. Perdón, alcalde. Tenga palabra. Gracias. Sinceramente, seguía un poco por la línea de los orzamientos la señora Rodríguez. Y sí es cierto que la partida de la que se va a tirar esta vez para poder hacer estas modificaciones de crédito son de la partida que hay esa de la amortización de préstamo y de los suros de ese mismo préstamo, o sea, 400.000 euros que se saca de ahí, que si hubiese un orzamento nuevo estarían integrados para poder repartir en todos los ámbitos que consideraba ya en una partida o en varias partidas estarían ya distribuidas. También es cierto que seguimos insistiendo, somos el único concello, ante todo con la prórroga más grande que tiene en presupuestos. Es verdad, ya me dice usted, también Salvatierra, también Salvatierra, pero yo estoy hablando de Gondomar, que usted que tanto criticó, si no recuerdo mal, el Partido Popular, los presupuestos que hizo el Partido Popular en el 2012, que ha votado en contra, pues son los que usted está usando. También es cierto que si tuviese unos presupuestos nuevos que hay para tal, no firmaría usted tantos reparos que al final en las cuantías nos viene tanto como el presupuesto que tenemos actualmente. Creo que debería de hacer los deberes, tuvo una mayoría absoluta durante 4 años, lo pudo hacer plenamente. Se me deja terminar el discurso, y ahora mismo tiene aún una mayoría mayores para poder hacer ese presupuesto. Hombre, según el alcalde dice que tiene 10. Ustedes sabrán los negocios, no sé, usted sabrá.
cosa. Es usted el que está diciendo, que tiene 10. Usted sabrá, y con sus componentes que están metidos en este barco. Solamente le digo, señor Ferreira, que se tome en serio un poco ese orzamento, debería de hacer esa modificación y ese proyecto, que sin duda, si le llevase, creo que todos los que estamos aquí presentes podríamos dar una aportación para poder mejorar, y después, como siempre, sería decisión del gobierno tomar la decisión que crea conveniente. Pero haga el favor y haga un presupuesto nuevo. No andaríamos con estas cosas y creo que hay bastante más donde invertir. Muchísimas gracias, señor Herrera. Aunque tengamos un presupuesto nuevo, va a pasar esto, tranquilo, que pasa siempre. Pero, mire, aunque está claro de que tanto Salvaterra como Gondomar vai lle ben a un e a outro. A Salvaterra vai lle ben porque eu son bo, porque se non fora bo, a Salvaterra non iría tan ben. Non sei se o colle, porque se non o colle, non. Pregúntele, chama a alcaldesa, se lle... Pois viene a que Salvaterra vai lle ben porque eu son bo, se non iríalle fatal, como lle foi durante uns meses. Creo que aí as personas tamén poden decidir. Claro, entonces, pero no, é que no. Pero bueno, de todas formas, os datos están aí. Nos cerramos sempre con remanente de tesorería, non hai problema, é un concello que funciona, se buscan subvencións, se gestiona, se traballa, e creo que non o estamos facendo tan mal. E se nos comparamos cos predecesores, pois obviamente eu creo que quedamos sobradamente a talla. Pero bueno, voulle dar a palabra, que creo que a pediu tamén o señor Araúxo, non? Non? Nada. Bueno, vai haber intervención de réplica de 2 minutos ou damos por concluído? Moi ben, pois vamos a la... Ten a palabra. Só quería facer dúas aclaracións. Unha, que na intervención anterior non fixen mención ao informe de intervención, fago sempre, eso que sempre dice o alcalde, os técnicos, sempre estamos avalados por... Bueno, unha cousa é que por un lado pasa un informe e diga, bueno, eso ten encargo dentro das contas e por tanto, bueno, pues, o informe será favorable. Outra cousa é o informe do cumprimento da estabilidade orzamentaria e do Concello, e é que outra vez máis o informe de intervención ven a dicir que por mor destas modificacións orzamentarias e demais, pois o Concello vai dar ao final de ano probablemente, bueno, cando se ve esa liquidación, unha necesidade de financiamento, e por tanto o goberno vai a ter que facer un plan económico financiero para ver como sabe desa situación. E logo quería facer unha aclaración que ven a conto dunha cousa que dicen antes, e que se dice que di o pacto antitransfugismo, dice que é unha forma de corrupción e unha práctica antidemocrática que altera as maiorías expresadas pola ciudadanía nas urnas. O voto dunha persoa que formaba parte de outro grupo político que saiu das eleccións, a algo que unha compañera decía que eu estaba insultando. Non, estou facendo mención a unha circunstancia obxectiva. Unha persoa que foi eleita por un grupo político, agora non está nese grupo político e apoia as decisións de outro, alterando as maiorías expresadas pola ciudadanía das urnas. Nada máis. Eso que quería decir. Vamos, xa que o Zamáns pasa por Gondomar, vou falar eu tamén un pouco. Non quero abrir debates absurdos aquí. Ustedes viven sempre da discordia, é o hábitat que ten, cada un ten o seu hábitat. Ustedes, o día que lles falte as plataformas, as liortas e as acusacións e todo eso, morren, porque o hábitat, cada un ten o seu hábitat e eu o respeto. Debería usted facer antes de nada reflexión, por su desgracia, da última sentencia que hai respecto ao pacto antitransfugismo e todo o demais. Porque, como ben e sabe, por desgracia están saltando todas as
alcaldías por aí, porque todo iso do pacto antitransfugismo e todo aquilo que se fixo alá en Madrid xunto a todos os partidos, que era cojonudo, por certo, que agora o que tiñan que facer e tiñan que leválo e metelo da lei electoral e deixarse de brincalladas, pois iso todo se desvaneceu. Entonces debería, ya que a usted le interesa sacar o tema do transfugismo outra vez e todo eso e tal, bueno, será unha estrategia, pero eu diríalle que en este caso dos plenos, xa que nós non entramos en esas historias, nin emoción, nin como salte un pleno, nin cada un temos que aceptalo, é unha sentenza, tirou todo eso e tal, e hai que, nos gusta ou non, que ese debate o deixara. A mí non me gusta enturbiar con esas cousas, xa bastante tuvemos aquí durante moito tempo como para volver a eso. En todo caso, faga un vídeo para TikTok, explique yo a xente e vamos ao que vamos, que estamos aquí e temos moitas cousas que resolver de Gondomar, vale? Pois veña, pedir a palabra a vostede? Non. Entonces, xa que non hai máis palabras, máis intervencións, votamos. Votos a prol deste punto? Abstencións? Mas queda aprobado o punto. Pasamos ao número 4, damos conta dos decretos do mes de setembro. Punto 5, información a remitir ao Pleno da Corporación por parte do Departamento de Intervención do mes de outubro do 25. Pasamos ao punto 6, cunha moción do Partido Socialista que nós queríamos retirar porque entendemos que hoxe en día, non quero decir que este solucionado o problema, pero é certo que deberíamos deixar a mellor este debate para os que están en outras esferas e que ahora mesmo hai tratados de acordos de non sei, alto a la guerra, paz, todos os dirigentes políticos do país, cumbres, trans, mirar como si un dá a man máis fuerte que o outro, si a man un tena por encima, outro por debaixo, e entonces eu creo que en este sentido están traballando xa. Eu non quería, con isto non quero tampouco escapar do debate, ni moito menos, pero eu creo que podemos retirala e tamén non pasa nada se despois hai que volver a traela, por desgracia, dentro dun mes ou que sea. Entonces vamos a retirala. E despois a seguinte moción tamén é do Partido Socialista, en este caso saben que vai por orden de entrada, que é unha moción para a posta en marcha dun plan integral de prestación, de prevención e loita contra os incendios forestais en Galicia tras a campaña do 25. Tamén depois o Partido Popular ten outra e perdón, é o BNG tamén, non? Eu non sei, non nos vamos propor nin xuntar porque seguro que non se parecen. Entonces, bueno, nós por a nosa parte tamén vamos a, non vou a explicar o que aconteceu a vaga de lumes e todo eso, e porque todos o sabemos, pero traemos isto a pleno que casi, onde está o concelleiro de Medio Ambiente? Vou facelo traballar un pouco. Veña. Eu creo que pode, se quere, esbozar un pouco os antecedentes e senón ir ao acordo desta moción que... Vale, ten a palabra. Pida, senón igual non grava, aí. Vale, por 5. Ten a palabra Misa. Gracias, alcalde. Bo día a todas e a todos. Pois, sí, xa casi é de sobra sabido, debateuse no Parlamento de Galicia e está máis que falado este tema. Entonces, como despois hai dúas mocións que tamén van a abordar esta cuestión, pois paso a leer directamente a proposta dos acordos. Como número 1 sería poñer en marcha con carácter inmediato un plan integral de restauración ambiental e socioeconómica das zonas afectadas polos incendios deste verán de 2025, con medidas urxentes para evitar a erosión, perda de solo, contaminación de ecosistemas fluviais e o deterioro da biodiversidade, así como apoio directo ás persoas e actividades económicas damnificadas.
Como punto número 2, poñer en marcha un plan integral de recuperación da actividade agrogandeira e forestal e contra o despoboamento, con atención especial ás zonas de montaña. Reformular o modelo de prevención e extinción mediante a implementación dun operativo de prevención e extinción único e profesional, dotado de recursos humanos e materiais suficientes e con capacidade para operar durante todo o ano. Ampliar a superficie incluída baixo a protección das faixas secundarias de xestión da biomasa, revisar o marco competencial vixente en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, de maneira que a Xunta de Galicia asuma directamente a execución das tarefas de limpeza e mantemento destas áreas de protección cando non se garantan por parte das persoas titulares. Como punto número 5, desenvolver e implantar plans de autoprotección e evacuación para todos os núcleos de poboación en zonas de alto risco, coa participación activa da veciñanza dos concellos. Cumprir estrictamente os prazos de execución dos traballos de prevención, que deberán estar finalizados antes do mes de xuño de cada ano. Como número 7, elaborar os plans de ordenación dos recursos forestais en todos os distritos. E como punto final, presentar no Parlamento de Galicia nun prazo de 3 meses un proxecto de reparto dos medios de loita existentes na comunidade autónoma, os reforzos que sexan necesarios e a súa distribución territorial, axustándose verdadeiramente á incidencia dos lumes, as comarcas e os distritos, e o pouco alentadores escenarios que nos augura o cambio climático, tal como recomendou o grupo de expertos que, como consta no ditame aprobado no Parlamento de Galicia. Gracias, concelleiro. Intervencións a esta moción ou despois cada un da súa... Vale. Sí. 2, 3, 4 minutos son aquí. Bueno. Pida... Espera. Vale. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, desde el Gobierno gallego creo que desplegó la mayor disposición de la historia y ante todo le voy a nombrar los distintos 3.000 profesionales al servicio de prevención y defensa contra incendios, más de 200 bomberos, GES, protección civil cada día, 343 efectivos en brigadas municipales cada día, 380 motobombas, 39 Dios, puntos. non nos vai a desgranar todo o dispositivo, as seixadas e as palas non las meten. No, eso no, no se preocupe, señor Ferreira. Eso hubieron, ni las mangueras tampoco de los bomberos que se dejaron atrás, Vale, que se quemaron. No, eso no. Solamente en englobe quedó atrás a Feijóo cando no. de grandes. A lo único que voy. 380 motobombas, 39 bulldogs, 12 batracios y más de 30 medios aéreos. Agentes medioambientales, personal de Policía Autonómica, de la UNE y de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. El plan de prevención y defensa contra los incendios forestales de Galicia asciende a 200 millones de euros, en los que incluye todo el presupuesto destinado a la prevención y defensa contra los incendios forestales a nivel transversal. De esta cantidad, 50,5 millones son para prevención y unos 39 para extinción, una partida que se incrementa notablemente en los últimos años. El resto suma un gran esfuerzo también en estabilidad y mejoras laborales del personal. Es llamativo que el importe destinado por el Gobierno central para toda España en prevención, por ejemplo, a los 26 millones de euros, la mitad del que destina Galicia por sí sola, ya que estamos hablando, señor Ferreira. Desde el 2017 de la Xunta de Galicia duplicó inversiones en prevención de 25 a 50 millones de euros. Aprobó la Ley de Recuperación de la Tierra Agraria, elaboró el anteproyecto de la Ley de Lucha Integral contra los Incendios Forestales, creó la UIFO, para trabajos de la Guardia Civil, para investigar los incendios. Puso en marcha la unidad de directores de extinción para coordinar la lucha contra los incendios y trabajó con los ayuntamientos para que las franjas secundarias estén limpias. En lo que respecta a lo anterior, mantener las fajas es deber de los propietarios de cada parcela, señor Ferreira, no nos olvidemos también de esa parte, y subsidiariamente responsabilidad de los ayuntamientos si los trabajos no se hacen. Para apoyarlos, la Xunta firma un convenio con la FEGA y con SEAGA,
que se renovó este mes de abril. Por cierto, Gondomar, si no recuerdo mal, estamos acogidos a ese convenio, sin ir más lejos, ya se llevan unos años. A pesar de que la limpieza de las fajas no reducen a cero el riesgo de incendios, es evidente que es un ámbito en el que se pueden y deben mejorar, por lo cual la Xunta habilita todos los mecanismos legales. También el Tribunal de Cuentas, quiero que quede constancia, europeo, exaltó realmente que la inversión, la gestión de la Xunta ha quedado como excelente y no realmente la del Gobierno. En lo que se acabou o tempo. Sí, despois. Pero, vale, perfecto, señor Ferreira, porque voy a la... Ten que acostumbrarse que na Diputación non nos perdona ni un segundo, ¿eh? No, eso ya llevo usted... Entonces, aquí voy a aplicar mi humor gasero. Ben, que ben hubiera quedado así de rápido levantar a man e votar e pasar ao seguinte. Sin leer o argumentario que lle pasaron, que lle dicen todos os medios. Aí quedoulle atrás as policías locales. No sé, tenemos una segunda parte, ¿no? Sí, no que quedaron atrás as policías. Ah, no? Vai falar despois delas. Ah, bueno, vale. Pensei, porque menos mal que mencionou a UME, aí debeu queimarlle. Ben, acórdome, fíxome moita gracia, concelleiro, cando dixo, creo recordar, se non me equivoco, que tenemos un acuerdo con SEAGA. Acordouse tarde, porque acordades vos aquela, cando nós firmamos con SEAGA un convenio que fomos os poucos, o único concello de Pontevedra que tuvo a valentía de asinar con SEAGA, porque SEAGA entraba das tomadas donde están os núcleos de población a desbrozar e a cortar e demais. Entonces, claro, as fincas nunca son de nadie, pero cando empeza SEAGA a cortar aparecen os propietarios dos pinos e das propiedades. Entonces a señora Bouzós, cando empezou a saltar aquilo de que empezaban a cortar, empezaron a chamar, o concello está cortando. Entonces alá apareceu ao momento das fincas dicindo, hai que denunciar porque el ayuntamiento, porque Ferreira es malo, malísimo, tal e cual, e dixo yo capataz de SEAGA, a ver, que nós somos da Xunta, que nós somos do Concello, basta meter dun Cristo, que somos da Xunta. Entonces, a partir de aí, dixo, oi, Dios. Entonces, cambiou o discurso e dixo, es que, claro, la gente tiene que desbrozar y cortar los pinos, claro. Decía antes, la responsabilidad es de los dueños de las tomadas y de las fincas que tienen que desbrozar. Y el concello, de manera subsidiaria, ten a súa responsabilidad. Claro que sí. Acórdome esa lei, mal parida, como sempre, do Parlamento de Galicia, que cada vez que fan unha lei donde eles teñen a competencia e a trasladan aos concellos. Chámese incendios, chámese lei animal, chámese SAF, chámese lo que sea, aos concellos. E despois que se busquen a vida ali, que lle vayan a protestar o alcalde. Leendo ou escoitando parece que non houve incendios. Es que a mí dame igual a xente que houbera 7 palas, 3 bulldogs, 2 pastores alemáns, me dá igual. O que sí está claro é que Galicia ardía por todas partes. O fixo do 17, o fai do 24, do 25, e o fará do 30, e o fará tal. Porque necesitamos en política de emergencias en Galicia, e eu, miren un poquinho deso sei, estamos coxos. Non temos unha política ni un programa de emergencias de salvamento marítimo, de extinción de incendios, de control da sala do 112, nin a coordinación das policías locales de Galicia, nin da mal chamada policía autonómica, que non é policía autonómica, sino unha policía non adscrita, entre a hombre, non me fagas a cabeza que a ver, caña, dalle un pouco o codo, porque a cada un ten que meterse un pouco. Isto temos unha Academia Galega de Seguridade abandonada e pasa o que pasa, Galicia ten que empezar a sentirse como país e a estructurarse
como tal, e facer unhas políticas de emergencia en condicións, unha coordinación, unha sala, un protocolo, e en isto levamos discutido 20 anos e non o fai, así cada vez que pasa, a sala do 112 témola en outro país, atendida por sabe Dios quen, e cando chamo o 112, pois ás 2 da mañán chamanche para decirte que hai un cabalo ferido da carretera de Couso, como me chamaron a min o outro día, é que vai a sacalo dali, porque conservación de carreteras non se fai cargo de animales vivos, se estuvera morto sí, entonces hai que esperar a que morra, digo eu, para que o saquen a Guardia Civil, que non é competencia deles, e nos, a ver, me levanto eu ás 2 da mañán, e iso temos que solventar todo eso, e así pasa co Prestige, e así pasa con todo o que pasa cos incendios e tal, e hasta que teñamos unha persona en interior ou en emergencias que sepa un pouco desto, que se dedique a facer unha estructura potente como ten que facer calquer país, en este caso comunidade autónoma, que ten a característica como tal, non pode decir que teña ejército, pero ten que ter control, e non se está facendo, e vamos a salto de mata, e non fai falta preguntar moitas veces como funciona a sala do 112, primeiro xa. Fija, mira que está mal, vou por un exemplo, que os alcaldes cada vez que pasa algo teñamos que chamar a sala do 112 como cualquier ciudadano, sea un despropósito, porque deberíamos ter línea directa, por lo menos con un teléfono donde os 313 podéramos chamar a un sitio, non ao 112 como calquera que te poñen en espera e despois ao final non eres capaz de falar con nadie, nin che resolve nada, porque é unha persoa que está incluso moitas veces fora de Galicia. Bueno, hubiera quedado mellor dicindo eso, hai que reconocer que temos que avanzar en isto, que falaqueamos todos e que non pasa nada, pero hasta que o metades da cabeza de que algo falla das políticas forestales en este país e fagamos un plan en condicións co monte, etcétera, etcétera, pois non avanzamos e tendremos estes problemas. E os concellos pois temos aí esa competencia de controlar esos 50 metros perimetrales alrededor dos núcleos de población, que non entenda a xente moitas veces como cortamos unhas tomadas, uns pinos, outros non, que o fai Seaga. Que, por certo, outra cousa, Seaga, vaya por Dios, porque mira que nos dá problemas, entran, cortan, equivócanse, reventan os camiños, deixan a rama, iso é outra, un desastre. Por onde vai Seaga, reventan todo quanto hai, así de claro. Temos que andar todos os días encima deles, invaden fincas, por iso que estamos incluso planteándonos seriamente de non volver a facer ningún tipo de convenio con eles, porque os veciños non nos queren mirar diante. Más. Pida a palabra, señor Araúxo. Dios, non avanzamos, Se en cada moción de incendios vamos a tardar tanto. Ben, eu vou ser breve. Está claro que todo o que teña que ver con, iba a decir con medio ambiente, pero en realidad con toda a actividade humana, o urbanismo, por exemplo, non? De agora en diante vai ter que tratar unha variable que non entraba e que é o cambio climático. Lamentablemente xa non poderemos a mellor plantar determinadas especies porque xa o clima non o permite. Eu falaba non hai moito, hai 15 días con amigos que teñen plantacións de castañeiros polo Ourense e por aí, e dicían que os terreos están nos comprando viticultores do sur de Andalucía e de por aí para ir plantando máis para arriba as viñas que ali xa o clima non lle permite. Bueno, é un apuntamento. Volvendo ao tema, as tres mocións, ainda que é certo que a do BNG sí que toca ese asunto, estas dúas non o tocan, pero ainda así poría un punto último nas tres mocións que sería o Concello de Gondomar ao pleno rexeitamos a instalación de Altri en Palas de Rei. Xa trouxemos mocións. Sí, no, pero quero decir que, por que digo isto? Porque dende hai 50 anos a política forestal de Galicia que na está marcando o que na veu marcando foi celulosas.
Ese é quen marca a política forestal do país. E sigue o facendo, pois se agora meten de nada vale o que digamos aquí, de nada valen as novas políticas que se propoñan forestales, etcétera, etcétera, se van a implantar no corazón de Galicia unha macrocelulosa que haberá que triplicar ou cuadriplicar a plantación de eucalipto. Non sirve absolutamente para nada. Esa é a clave neste momento, non? Entón, porque se antes era unha celulosa mediana ou pequena, como se quiera chamar, que marcaba a política forestal de Galicia, xa me diredes cando implanten esta, porque non está claro que non vaya a implantarse. Por lo tanto, eu vou votar a favor da moción, creo que vou votar a favor das tres, verei o debate, pero voto de menos unha peza clave que é precisamente isto que acabo de decir. Gracias. Gracias. Bueno, sometemos a votación este punto. Quedou ya atrás o das policías locales? A ver, Peña. Ten 2 minutos, ¿no? Creo. Sí. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Aparte de las policías locales que han estado ahí ayudando y colaborando en los distintos concellos y lo demás, no debemos olvidarnos también de los vecinos. Es una parte importante que también estuvieron ahí. No, no se olviden ustedes. Colaborando, ustedes. Colaborando los vecinos. A lo que, sí, todo lo que usted comenta, pero ya irnos a la parte... Vuelva a pedir a palabra, que me pasou aquí non sei o que. A ver, ahora, sí. ¿Ya? Gracias, sí. Alcalde. Como bien dije, no solamente a la policía local, sino también a todos los vecinos que participaron en esa ayuda en los fuegos. Pero ya sin olvidarnos de las necesidades y que ustedes están diciendo de que la Xunta no invirtió y todo lo demás, creo que hay que mejorar en todo. Y sin duda. Y se aprende, según van pasando cosas, pues se pueden ir aprendiendo y mejorando. Y la Xunta de Galicia en ese aspecto, desde el minuto 1, les lleva ventaja, porque siguieron mejorando y siguen mejorando. Lo que sí, señor Ferreira, también hay que decir una cosa. Fíjese, si sigue mejorando, que ya si se acuerda usted, aquí teníamos en Gondomar una brigada durante años, una brigada que usted hizo que se fueran porque, como bien comentó a los brigadistas, es un problema de la Xunta que se busque la Xunta y que le busque unas instalaciones, tanto que eso, la Xunta ha buscado unas instalaciones en Vincios con la colaboración de la Comunidad de Montes de Vincios, que por cierto al Concello le salía cero patatero, y vamos a tener ahí un proyecto estupendo y maravilloso de varias brigadas y bastantes instalaciones brigadistas forestales. Por usted, señor Ferreira, lo sabe perfectamente. Sigo diciendo, señor Ferreira, que ya que tiene la oportunidad y a veces de tener cosas que vienen para Gondomar, que están ya vinculadas en Gondomar, que por cierto fue una cosa que siempre estuvo con el gobierno del PP y ha llegado usted y lo primero que hizo fue echarlos ahí, que por cierto las instalaciones del colegio siguen en lo mismo, ha echado usted a los forestales y seguimos con las mismas condiciones. Después también, sí es cierto, se compró una cisterna estupenda y maravillosa donde lleva 5.000 litros y veis una pena que tampoco lo haya puesto a disposición, y si estoy hablando a favor, quiero decir que hay unas material en Gondomar en disposición de los vecinos, cosa que sin embargo otros gobiernos del Partido Popular, sin ir más lejos, el de Oria, ha puesto a disposición para que hicieran uso en sus incendios. Usted no sale estupendamente en la foto, pero no. Y sin embargo los vecinos se tienen que poner para poder ayudar en los fuegos y poder estar, se hacen una cisterna manual, que por cierto quiero dar las gracias al Colegio Serra Vincios por dejar llenar estos depósitos de agua. Señor Ferreira, aplíquese usted tamén para Gondomar, aplíquese tamén para Gondomar poder... Mire, vale, sí. Ahora voy a contestar eu, non iba a contestarlle, pero é que vostede é tan atrevida. Hombre. Primeiro, se o Neira o Serra Vincios deixou as instalacións, algo tendrá que ver o Concello, vale? No, nos ha dejado coger el agua. ¿Y quién paga agua? Sí. ¿Quién paga el agua? Usted no. Ah, ¿no? Es de la Comunidad de Montes de Vincios. ¿La paga la Comunidad de Montes de Vincios? ¿Sí? Sí. ¿Seguro? Según lo que le han dicho, sí. Según lo que le han dicho. Sí. ¿Quién se lo dijo? No lo veces. Pues infórmese. Pues perfecto. Eso me demuestra a mí que toca de oído. No, toco no. Eso toca de oído. Que yo sepa, es la claro, Comunidad de Montes. pero usted mire que atrevido. No, pero espera, déxeme falar a min, que ahora teño a palabra.
Mire que atrevida usted, que non sabe ni quen paga a agua do Colegio de Vincios e foi 4 anos concelleira de Educación. Le estoy diciendo, señor Ferreira, Déixeme falar agora que me toca a min. Non sabe quen paga a agua do Colegio de Vincios e iso que foi concelleira de Educación 4 anos. Está equivocado. Ten o atrevimento de decir que apaga a Comunidade de Montes cando non é certo. Dice que yo dixeron, pero non dice quen. Estoy diciendo, E entonces estou dicindo que lle dea gracias ao Serra Vincios, cando é Serra Vincios a que se refire? A AMPA, a Unidade Educativa, ao delegado territorial amigo seu, ao Concello, porque claro, espere, déixeme falar, eso son preguntas retóricas, non é para que conteste, é para que reflexione. No, pero contesto. Espere, é que non lle toca, contestar non pode. Despois, si queres, sí, esta para reflexionar, son preguntas... No reflexiones, pero tranquila. No, si yo estoy tranquila. Pero non fale. Entonces, primeiro, debes saber de quen é o colegio, quen está ali, quen é a responsabilidade, porque cando as cousas van mal do colegio é culpa miña. Entonces, moi ben, deixou o colegio, fixo un gran favor, que non se sabe moi ben como se gestionou, pero usted lle da igual, non sabe quen paga agua, lle da igual. Isto queda así tan tranquila. Mire, falando do tema da Brigada de Extinción de Incendios e de todo eso, a min me parece patético que un goberno como da Xunta de Galicia, unha persoa como usted, que xa non é calquer cousa, diga que tiñamos que haberlle deixado a cisterna aos veciños. É dicir, está dicindo que a responsabilidade de extinción de incendios recae sobre os veciños. É máis, espere, tóqueme falar. Os veciños, sabe o que hai que dicirlle aos veciños cando hai un incendio? Tranquilos, quédense aí, non se metan do peligro. Que para aquí, quen ten a competencia e a responsabilidade de extinción de incendios son as administracións, para garantizar primeiro a integridade física da veciñanza, das súas infraestructuras, e despois apagar o lume. Non coller e dicirlle, veciños, veñan para aquí, tomen a cisterna e vayan a apagar o lume. Esa é a política do PP. Esa é a política do PP, a política de Ourense, a política de Lugo, a política dos montes e do rural que teñen ustedes. Queren que os veciños fagan o seu traballo. Sabe o que fan? Cando consideran que deben axudar dentro dese gesto de responsabilidade e de generosidade que ten o Partido Popular, que sempre dá as cousas como se foran uns fenómenos, lle dá unhas palas, apaga lumes e lle pon unha cisterna. Nós temos outra política. O que teñen que facer ustedes é contratar xente en vez de despedilos. O que teñen que facer é política de prevención dos montes. O que teñen que facer é un plan contra incendios. O que teñen que facer é asumir as competencias que ten a Xunta como tal. Non pasarlle responsabilidade aos veciños, nin darlle as gracias a un centro educativo porque lle deixou coller agua. Fagan ustedes depósitos e embalses dos montes para coller a agua. Fagan política de prevención. Melloren as infraestructuras e asuman a competencia da prevención e a extinción de incendios que teñen. Por certo, a mesma que teñen do Valmiñor, que somos concellos de menos de 20.000 habitantes e a extinción de incendios corresponde, de acordo á Lei 785, Lei de Bases, á Xunta de Galicia, e estamos asumindo nós os 3 concellos entre outra cousa, vale? Porque non o fan ustedes, vaya por diante, así temos o servicio que temos do GES, que miran para outro lado. E esa competencia, non, eu non miro para outro lado, eu levo feito bastante máis do que usted pensa, vale? Esa lle adianto aquí, e lle adianto a todo o mundo, esa lle trasladei ademais aos alcaldes. Si non pasa a ser un parque de bomberos, o GES, asumido por a Xunta de Galicia e da Diputación de Pontevedra, en diciembre a este pleno, previa convocatoria dos voceiros, anuncio ao abandono da mancomunidade do Valmiñor. Non pintamos nada en unha mancomunidade, que temos un servicio en precario como temos e unha piscina como temos. Para iso non estamos a mancomunidade. E ao Concello lle sale ademais o GES en máis de 100.000 euros ao ano. En máis de 100.000 euros ao ano. Que o ten que asumir a Xunta, que fagan un parque, que fagan unhas instalacións, que amplíen a plantilla como teñen que facer e que doten o servicio e que o asuman. E cando o Concello de Gondomar teña máis de 20.000 habitantes, asumirá esa competencia. Mentras tanto, non. Vaya por diante ese dato. E asuman as competencias que teñen extinción de incendios. Que somos un país, que somos unha autonomía, que hai un goberno central. En Santiago, me refiero, non ao goberno de Madrid. E se queremos ser fortes en Madrid, temos que ser fortes primeiros aquí e ter políticas que nos garanticen, ademais, a convivencia
e que teñamos peito para poder sacar adiante esta comunidade en vez de facer altris. Vale? Concluyo, cerrei eu que esta moción era miña. Por lo tanto, miña non, nosa. Votamos. Votos a favor da moción. En contra. Moi ben. Caña, o levantar o bolígrafo foi a favor ou en contra? En contra, vale. Vamos a facer un receso de 5 minutos e eu teño que anunciar que por motivos de unha viaxe programada teño que marchar e que vai a quedar ao fronte do plenario a Teniente Alcalde Nuria Lameiro. Vale. Ás 12 menos cuarto, como yo comuniqué antes, Sí. Bueno, para que sepa, tenemos secretario. Ese marchamos xuntos. Va. Algo de viaje. Total.
Bos días a todos e a todas. Continuamos o plenario entón. Punto número 8, moción do PP, moción do Camiño do Campo das Vestas. Presentada por Paula Bouzos. Gracias. Castellano. Sí, ya, lo de los acuerdos ya. Ay, perdón. Sí, gracias. Para dar así un poco de agilidad, porque tengo aquí compañeros que también se tienen que ir, voy a ir directamente al acuerdo. Tienen todos ustedes la moción, tienen las fotografías del camino que se pide, es una reparación, moción para solicitar el arreglo del camino del Campo das Vestas en la parroquia de Mañufe. Ven ustedes el recorrido, ven los desperfectos y el acuerdo es el siguiente. La Corporación Municipal de Gondomar acuerda instar al Gobierno Municipal a comenzar las gestiones necesarias, permisos, proyectos y financiación para el final del abastecimiento de aguas de la zona de Pasada y el arreglo del camino del Campo das Vestas a Posada, en la parroquia de Mañufe, procediendo así a su ejecución lo más rápido posible. Hay un tramo que lo tenemos marcado, que le falta un poco de saneamiento, entonces ya en el propio proyecto que se valore para poder hacer la obra toda ya bien, tanto con agua y todos los servicios correspondientes. Gracias, eso es lo que pide el Partido Popular. ¿Alguna intervención? Manolo, ¿queres? Sí, sí. Pídeme a palabra, se faz favor. Pídeme a palabra, Manolo. Sí, sí, que igual aborrei eu. Otra vez. ¿Otra vez? Sí, sí, porque no... Cando queiras. Hola, bos días. Gracias, Nuria. Vamos a ver, Camiño das Campo das Vestas. ¿Se cortó? No, que he ido aquí. Hola. Sí, no, vuelve a pedir, Manolo, que... No, pero tiene que volver a pedir porque no va. No, está medio ahora. Espera. Que te lo pida y le das de nuevo. Vale. Ahora sí, Manolo. Debería. Ainda non empezou a ver. Ahora sí. Nada, sobre o camiño é un tema que, bueno, somos coñecedores desos e de outras cantidad de necesidades que hai, unhas que se van solucionando e outras que estamos en elas, como en este caso o camiño do Campo das Vestas, ¿no? Eu penso que non procede a moción porque aí estamos a punto de empezar as obras, casi de inmediato se van a empezar, en moi breve se van a empezar as obras. O problema que hai aí é coa tubería de abastecimento de aguas, que, bueno, como pasaba en este caso na zona de Fontán, todo eso que acabamos de agora preparar, todo eso son tuberías que teñen un montón de anos, están caducadas, eso ten unha caducidade, o ser material de polietileno, plásticos e todo eso, están reventando, está a cada paso habendo averías, todo eso conleva a reparación, a levantar e a romper o firme e volver a reparalo. Isto, pois nada, está en breve, está feito para empezar, cambiar todo o que é a tubería de abastecemento de aguas e a reposición, que en este caso pois con neve, ¿no? Todo onde se vai a levantar se repoñerá, eso, polo cal é unha obra que xa está para empezar e, bueno, nos esta moción, pois vamos a votar en contra porque penso que non procede, ¿no? Porque se vai a facer a obra, está a punto de empezar, xa está todo adiantado, simplemente eso, que a empresa poida teña disponibilidade para empezar con esa obra, que en breve estará eso, cambiada o que é a tubería de abastecemento de aguas e a reposición que eso conleve, ¿no? En un principio, nada máis. Gracias. Gracias, Manolo. ¿Alguna pida palabra? No.
Está descontando, sale. No, es que no da parado. Ahora sí, ¿no? Ahora sí. Hola, buenos días a todos y a todas. Hombre, Manolo, creo que a traída de agua está cambiada. O único que queda é o trozo de Pousada. O campo das Bestas está todo terminado. Que na moción pon que só quedou o tramo de Pousada. Estamos falando da de Vicente hacia arriba, que é un tramo pequeno. Nada máis, onde vais? Ah, vale. Eso que quero aclarar. O sea, que todo o campo das Bestas a traída está feita. Ah, do Pousada, vale. Vale, eu entendín que o que dixeras que era cambiar toda a traída de agua. Sí, no, as que estaba reventando a cada paso son as que están terminadas. O sea, hai un trozo solo arriba que é o de Pousada, que a ruptura en un sitio exacto. Ese trozo é o que hai que cambiar para poder asfaltar todo outra vez. Está a punto de actualizarse para empezar. Vale, era para aclarar iso solo. Vale, nada. Perfecto. Pasamos a votación. Votos en contra da moción. Abstencións. A favor. Voto de calidad. La primera votación. Y ahora vamos otra vez. 7 en contra, 7, 8 en contra, 7 y 8 a favor. Se tiene que volver a votar. Votos en contra. Abstencións. A favor. A favor, vale. Se vuelve a registrar ahora voto de calidad de la presidenta. En contra. Por lo tanto, en contra de la moción. Vale. No prospera. Punto 9, moción do PP, moción sobre as medidas fronte aos incendios forestais. Paula Uzós. Pida a palabra. Corto. Dale aquí abajo primero. No te. 5. Tanto Cairas. Gracias, teniente alcalde. Nuria Lameiro. Ya tienen ustedes también en la moción, ya han leído la argumentaria para defender mi moción y voy directamente a los acuerdos, si le parece bien, porque son 5 hojas y para poder abreviar. Los acuerdos son los siguientes. Instar a la Xunta de Galicia a resolver con agilidad y celeridad las ayudas habilitadas en apoyo de las personas, familias, empresas y explotaciones ganaderas y agrícolas afectadas por los incendios. Solicitar a las administraciones competentes estatal y autonómica en el ámbito de sus competencias, nombramiento, Aguas de Galicia, Confederación Hidrográfica, Miñor, sí, que se intensifiquen y coordinen los medios de recuperación ambiental, incluyendo actuaciones inmediatas de protección del suelo, restauración hidrológica y forestal y planes de recuperación de la biodiversidad de las zonas quemadas. Instar a la Xunta de Galicia a fortalecer los programas de prevención y vigilancia en colaboración con los ayuntamientos, garantizando el refuerzo de las brigadas, la mejora de las infraestructuras de defensa y la limpieza de masas forestales en las zonas de mayor riesgo. Proponer a la creación de mecanismos de coordinación permanente entre la Xunta y el Gobierno central, las diputaciones y los ayuntamientos para mejorar la planificación, la prevención y la capacidad de respuesta frente a futuros episodios de incendios forestales. Instar al Gobierno de España a la creación de una base permanente de la Unidad Militar de Emergencias, UME, en Galicia, en las instalaciones del Centro Integral de Lucha contra el Fuego en el Ayuntamiento de Toén. Dar traslado de estos acuerdos de gobierno, dar traslados de estos acuerdos al Gobierno de España, a la Presidencia de la Xunta de Galicia, a la Consellería de Medio Rural y a las Diputaciones y a la FEGAN, invitando a todas las administraciones a sumarse a esfuerzos en el camino de la prevención, recuperación y defensa del territorio gallego. Gracias. Gracias. ¿Algún piden a la palabra? Vale. Manuela, sí, hay favor. Ben, o da foto era solo para... creí que xa estaba. No, un minuto. Perdón.
Ahora. Decía que la foto era solo para constatar que por fin tenemos una presidencia por minutos, femenina. por minutos. Entón, a ver, esta moción pretende presentar como un éxito o que en realidade foi ou é o fracaso dun modelo forestal e dun sistema de prevención baixo a responsabilidade da Xunta do PP que, vamos, é infumable. Non se pode, non se trata de negar o traballo e esforzo dos brigadistas, do voluntariado, da veciñanza, que obviamente desde o BNG agradecemos profundamente a súa entrega, mas non queremos heróis, senón que se trata de sinalar que en cada vaga de lumes ten as mesmas carencias. Falta de planificación, abandono do rural, desprotección do territorio e ausencia dunha política forestal que aposte pola diversidade e a recuperación do monte galego, pola eliminación dos eucaliptos que hoxe non vai salir, para evitar ter as especies pirófitas que fan que os incendios agravados pola emerxencia climática, polo cambio climático, provocados en algunhas ocasións por pirómanos, sí, mas ese non é o problema está na base da política da Xunta, unha propaganda de máis medios que nunca, que non pode ocultar que o problema é estructural, non só de extinción. O PP fala de coordinación e prevención, mas leva anos recordando persoal físico, externalizando, é dicir, privatizando os servicios e fomentando o eucalipto. Galiza precisa unha política seria de ordenación do territorio, apoio do sector agrogandeiro, xestión pública dos montes e cuidar os servicios públicos e básicos tamén no rural para asentar poboación. Desde o BNG creo que defendemos un cambio de rumbo real, con planificación, servicios públicos fortes, compromiso auténtico ca defensa do país e o seu patrimonio natural. E na moción, que hai tantas cifras, tantos números, tantos, resulta que non aparece en ningún sitio o número de hectáreas queimadas. Que pasa? Teñen medo poñelo? Claro, mamás, hai diferencia e discrepancia entre o que di o sistema europeo copérnico co que dice o propio goberno, que pon menos hectáreas, pero que é unha realidade, as hectáreas están aí e son cifras que podían formar parte dese batiburrillo de cifras que aí puseron nesa moción. E en vez de que nos defendemos que ten que haber axudas, mas que bo sería, porque poñen o primeiro como as axudas que van a sacar o que están sacando, si ese diñeiro que se está gastando agora en axudas e en medidas para evitar a desfeita que pode vir despois do queima, que é cando a auga arrastre todo isto, si todo ese diñeiro estivera empregado en prevención, seguramente agora non estaríamos que falar desta moción en este sentido. E dende logo que o que non pode ser ese uso partidista do Partido Popular saindo. Este ano non tuvemos a Caballero con os zapatitos castellanos, tuvemos a Rueda nun plató posto a medida, levando maquinaria sacada da extinción para sacarse unha foto. É vergoñento. Eu creo que o peor que podía facer era non presentar ninguna moción, porque realmente é moi descarado. Gracias, perdón polo... Arauso. Non sei se está. Ahora sí. Vale. Gracias, alcaldesa. Ben, gústame moito que estés aí. A ver, eu volvo a reiterar o que dixen ao principio, non? Que todo que sea incidir en medidas contra o lume e menos medidas na prevención e sobre todo no que é o cambio do clima, non? E o abandono do rural, pois é fracasar. É dicir, non ten sentido. Entón, as mocións, pois, bueno, teñen un certo sentido común, o que pasa que eu voto de menos que ese sentido común se aplicara cando se goberna noutras instancias, que eu creo que é onde se falla. E volvo a dicir tamén o que dixen antes, gustaríame que todas estas mocións levaran ao final un punto que dixeran rexeitamos a fábrica de Altri, porque senón todo o demais é papel mollado, non? Entón, nada, pois haberá que seguir loitando contra os lumes. É innegable e é evidente o que pasou este verán en Galicia. Onte, creo que na radio ou nun informativo falaban que en Galicia este ano arderon casi 300.000 hectáreas de monte, non? O cual é unha barbaridade absoluta. Unha barbaridade absoluta. En Gondomar salvounos a campanilla, porque hubo varios conatos de incendios. Por sorte, o GES actuou rápido, logo falaremos diso tamén,
e non foi a maiores, pero teñenlle ganas a esta zona, andanlle con ganas. Entón, antes ou despois tocaranos, estámoslo vendo, estamos a mediados de outubro e estamos en manga corta, a 27 grados. Ben, entón, eu creo que o que deberíamos decirle desde aquí, e vos que tedes partidos gobernantes ou próximos a gobernar, é que se poñan as pilas e empecen a cambiar o esquema de como tratar o lume e todo eso. Xa non sirve o que se facía hasta ahora. Nada máis, gracias. Gracias. Informar que a intención do voto do Partido Socialista deste goberno vai ser a favor. Por lo tanto, comezamos votos. Sí, queres? Non hai falta que me des a palabra a intención de voto, que non o dicen. Eu non vou votar a favor porque me parece que é moi, non sei como decir, frívolo que o goberno ten a posibilidade de cambiar a prevención, pois non faga esa labora con a moción que parece que todos puden. Entón, o voto me vai en abstención. Paula Bouzós, quere cerrar a moción? Sí, voy a cerrar la moción. Gracias. Cierro la moción diciendo de que aquí lo único que se pide es colaboración y son, ante todo, para seguir avanzando en este tema que es de los incendios. Pasamos a votación, sin más. Gracias. Pasamos a votación. Votos a prol. Abstencións. En contra. Pasamos á seguinte moción de manifesto Miñor, moción sobre a necesidade urxente. Gracias. Moción sobre a necesidade urxente de integrar o GES do Valmiñor no Consorcio Provincial da Pontevedra para a presentación do Servicio contra Incendios e Salvamento. Vale. Ben, vou prescindir de toda a retórica porque, ademais, este é un tema que está máis que falado, debatido aquí na mancomunidade, públicamente, en fin, en mil foros, non? É evidente que a comarca necesita un servicio de bombeiros, chámenlle como se queira, eficaz, ben dotado, instalado na comarca para que, con coñecemento da comarca, que iso é fundamental, e que poida chegar rápido cando se lle necesita, non? E que teña efectivos, claro, porque senón non serve de nada. Integrar o GES, que é algo que, visto que a mancomunidade do Valmiñor non quere, polas razóns que se me escapan, xestionar como é debido ese servicio tan importante, tan importante, e lamentablemente cada vez vai ser máis importante, pois chegado a este punto e dado a situación na que se atopa de todo tipo, de conflitos internos, de falta de medios, dun espacio que se deteriora, é dicir, todo eso que todos coñecemos, pois eu creo que, e coincido, porque falo con eles, cos traballadores, coas traballadoras do servicio, penso que coincidimos todos en que a mellor solución sería integrar dunha vez por todas o GES do Valmiñor no consorcio provincial que está, como saben, financiado a medias entre a Xunta de Galicia e a Diputación. Eso faría que o servicio estivese ben organizado, xerárquicamente organizado, para puntualizalo máis, e, polo tanto, sería un servicio máis eficaz, os traballadores terían máis dereitos, serían recoñecidos, en fin, todos os traballos que fan, etcétera, etcétera, e, sobre todo, tamén estaría cumprindo a lei que a día de hoxe non se cumpre. O sea, non é normal que un peón pois faga labores de condutor, de bombeiro, cousas que non lle compete, non? Ben, dito isto, o que se pide ao pleno é demandar da Mancomunidade de Concellos do Val de Miñor, co obxecto de porlle fin a definitivamente esta situación con urxencia, o inicio das xestións necesarias para integrar o GES da nosa comarca no Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación de servicios contra incendios e salvamentos, mantendo, eso eu creo que é importante, a súa base no Val de Miñor e en condicións dignas de traballo. E, en segundo lugar, darlle traslado do presente acordo á Mancomunidade de Concellos do Val de Miñor e, se fose o caso, levalo ao plenario da mesma para ser defendido e votado. O mesmo que tamén levalo a Diputación. Eu creo que aquí agora hai
dúas diputadas provinciais e un diputado provincial dos 3 partidos que configuran a Diputación Provincial é unha ocasión de ouro para resolver isto definitivamente. Entón, eu insto ao pleno, pero tamén lle dou o recado a estas persoas que acabo de citar para que trasladen esta Diputación. Gracias. Gracias. Ben, a ver, desde o Belegasa levamos anos advertindo que o modelo dos GES deseñado pola Xunta do PP é ineficiente e precariza un servicio esencial. A moción evidentemente acertan denunciar a falta de medios, a inseguridade, o incumprimento do convenio laboral. Eso xa o temos traído aquí varias veces por distintos grupos políticos, mas a solución non pasa por integrar un servicio mal estruturado noutro organismo sen revisar o modelo de fondo. O Consorcio Provincial tamén ten limitacións, e moitas, e sabémolo, polas moitas movilizacións dos propios traballadores. E o que precisamos é un servicio galego de emerxencias plenamente público, estable, profesionalizado, dependente dunha única administración responsable que debe ser a Xunta de Galiza e con financiamento suficiente. O problema, por tanto, é político. O PP creou os GES como parche, sen planificación nin garantías, delegando responsabilidades nos concellos a quien non lle corresponde. O resultado é o que hoxe vemos: persoal sobrecargado, medios insuficientes, desigualdade territorial. Desde o BNG defendemos unha reforma integral do sistema galego de emerxencias que poña fin á precariedade e garanta condicións dignas, formación suficiente e servizos de proximidade coordinados desde o público. Ademais disto, que é a posición política do BNG, últimamente témonos reunido representantes do grupo parlamentar con representantes dos traballadores dos GES de todo o país, e tampouco hai unanimidade na posición dos propios traballadores a respecto de que pode ser a solución, e dende logo nos seguimos creendo que isto é o tratamento das emerxencias como un todo dende o goberno da Xunta con esas características que antes vos decía. Polo tanto, o voto do BNG para esta moción vai a ser abstención. Gracias. Non? Se queres cerrar... Si non... Se queres cerrar a moción? Sí. A intención de voto do Partido Socialista vai ser a favor. De todos xeitos, recalco, reafirmo as palabras anteriormente ditas polo alcalde neste punto sobre o tema do GES. Perdón. Cando queiras, Araujo, perdón. Ahora sí, gracias. Bueno, a ver, eu estou de acordo co que acaba de decir Manuela, non? Eu coñezo perfectamente e sei como naceu o GES, sei que foi un parche, que naquel momento, por certo, pois recibimos bastante ben, claro, porque non había nada, estamos falando de bastantes anos, non? E tamén sei que o servicio pasa polo que pasa, e tamén sei das carencias que ten o consorcio, porque tamén coñezo e falo con eses traballadores. Ben, o mellor non oía a moción, e debería decirlo eu, pero evidentemente isto é un paso, é unha transición, claro, é unha transición, pero mentre nós non podemos ter o servicio como está nestas condicións, e o que non cabe dúbida é que o consorcio melloraría ese servicio. Entón eu refírome a iso, ese é o sentido da moción. Evidentemente a solución, pero bueno, eso cando o país teña outros gobernantes que se preocupen polo país no máis amplo sentido da palabra, pois as cousas cambiarán. Gracias. Gracias. Votamos entón a favor da moción. En contra? Abstencións? Vale, continuamos. Moción sobre a petición da creación dunha comunidade enerxética singular que aproveita a antiga presa de Pego Negro, por Manifesto Miñor. Ben, esta é unha moción que é a segunda vez que se trae, que a traio aquí. O que pasa que nesta ocasión, debido a, bueno, o tema eléctrico está, no caso de Gondomar, está
neste momento está na palestra, non? Porque hai un proceso de xestión, chamémosle así, do suministro, da suministración de corriente, pero hai unha cousa que a nos preocupa máis, e é que están nos medios de comunicación, incluso cunha certa oficialidade, que a Unión Europea ou os organismos do Estado que xestionan os fondos Next Generation advirten ao goberno galego de que hai que gastar 300 millóns de euros deses fondos antes de maio, se a memoria non me falla, do ano que ven. Ben, a concesión que tiña Fenosa das instalacións da presa de Pego Negro caducaron xa hai anos, xa eliminaron, neste momento está isto en más de Aguas de Galicia, e o que se propón aquí sería que por parte do Concello se iniciaran as xestións. Xa sabemos que é un tema complexo, pero habería que meterlle o dente e volver a rescatar esa instalación que está feita, a instalación principal, e producir corriente eléctrica. E crear unha comunidade enerxética pública, que podría participar a Xunta, incluso perfectamente, xunto co Concello de Gondomar. E iso, vamos, nós estamos convencidos, e polo que nos contan os técnicos que saben da materia, que hoxe en día, incluso con moi pouca agua, o desnivel tan inmenso que aí ten, e as turbinas ou os generadores de corriente moi eficientes que neste momento hai, poderíamos ter unha fonte de enerxía limpa, renovable, prácticamente todo o ano, porque incluso no verán algunha corriente sí que saería, para, como mínimo, atender a suministración e as necesidades dos concellos, eu diría incluso da comarca, non? De feito, esa presa naceu no 1900 e pouco para dar corriente eléctrica, e chegoulle a dar a Gondomar e a Ramallosa e Sabarís, é dicir, que a corriente esa foi para máis sitios, non? Ben, ese é o que se pide, iniciar esas xestións e aproveitar que hai eses fondos europeos para solicitalos e que non se perden. Gracias. Alguén toma a palabra? Vale, damos a palabra ao concelleiro Baix Misa. Gracias, presidenta. No quiero que hables. Gracias, presidenta. Pois, como ben decía o concelleiro Araúxo, xa é a segunda vez que esta moción ou se ven a debater a través dunha moción esta cuestión, pois recollendo un pouco a luva do que decía, se a titularidade da infraestructura é da Xunta, que o faga a Xunta, que é o que debería facer. A concesión está caducada, está extinta, non a UECD, sino o anterior propietario, ese promotor que hai 100 anos puxo a funcionar unha mini estación eléctrica que suministraba, como ben di, electricidade a Gondomar e a súa contorna. Habría que analizar agora coa demanda tan brutal que hai de electricidade, porque todo funciona con electricidade, xa non existe os combustibles fósiles e esas cousas que habían antes de centrales de carbón. A viabilidade técnica dese proxecto e para eso, pois, como ben decíamos ao principio, a titularidade agora está en mans de Aguas de Galicia, que sería a titular da infraestructura, que hai principalmente que hai unha barreira. Non hai moita máis infraestructura que esa barreira, hai uns alpendres ali que xa apenas quedan en pé e, polo tanto, nos vamos a votar en contra porque as finalidades deses fondos Next Generation que vostede fala aquí non van sobre ese sentido, van sobre outro tipo de fontes de enerxía que non é recuperar algo e ter que facer unha infraestructura dende cero, sino obter enerxía de fontes, pois aproveitando fotovoltaicas, eólicas, etc., e demais que sean viables, porque eso de que sexa técnicamente viable, se hai 100 anos apenas suministraba a
as habitantes que vivían en Gondomar a día de hoxe igual nin os de Vilaza lle daría para suministrar electricidade. Entonces, pois, eses son os motivos. Nada máis, gracias. Alguén toma a palabra? Ou cerra o señor Araujo, perdón. Cando queira. Bueno, estamos na mesma, é un tema de vontade política, é un tema de explorar ou de levar traballo, de xestionar esta vía. Eu non son técnico, eu non sei, eu falo con técnicos que si saben desto e dime que eso é factible, que as turbinas e todos os mecanismos que hoxe hai para producir corriente a través de agua teñen unha rendabilidade altísima e unha eficiencia moi elevada, co cual sí que produciría corriente suficiente como mínimo para alimentar o alumeado público de Gondomar, que non é ninguna broma, e que sea da Xunta ou que sea, o feito de que sea da Xunta é dun organismo público, está en mans públicas, e ao mellor o Concello de Gondomar o que ten que facer é falar coa Xunta. O mellor non, o que ten que facer é falar coa Xunta e dicir, mire, hai este proxecto, ustedes queren entrar, ustedes queren participar desto, podemos experimentar en Gondomar esta nova vía de xeneración de enerxía eléctrica, pois vamos a traballar por eso. Claro, eso hai que xestionalo, obviamente, e hai que negocialo e consensualo con quen ten a concesión. Eu descoñezo, pero tamén, polo que me contan os que si saben disto, é que os fondos Next Generation sí que entrarían perfectamente na creación dunha comunidade enerxética, porque non especifica que tipo de comunidade enerxética ou onde ten que sair a enerxía desas comunidades enerxéticas. Entón, estamos falando da creación dunha comunidade enerxética, neste caso, pública, non? Bueno, pois é un tema de que queda claro que o goberno municipal non quere levar o traballo de facer esa xestión, pois que vamos a hacer? Vamos votar e quedará no caixón, lamentablemente. Gracias. Informo que a intención de voto deste goberno vai ser abstención. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Entonces pasa. Pues ahora xestionen, porque es muy importante. Abstención. Abstención. Vale, continuamos con moción do BNG de Manuela Rodríguez, moción Beirarrúas Borreiros. Ben, esta moción o que pide, o título é polo cumprimento dos compromisos adquiridos coa parroquia de Borreiros en relación á súa demanda de beirarrúas. Eu lembro foi na campaña previa ao 2019, quero recordar, un debate ali na parroquia, estivemos candidatos e candidatas de distintas formacións políticas, e xa daquela pois estaba a plataforma esta que promovía estas beirarrúas, se reuniron co alcalde ali mesmo e o alcalde pois dixo que sí, que iban a facer alguna cousa. Ben, a seguinte movimento que houve por parte do goberno, por máis que ali había movilización, recollida de asignaturas, chegou a haber máis recientemente unha movilización importante, pois foi que en decembro de 2023, pero a reunión de voceiros foi xa en xaneiro de 2024, o Concello presenta un proxecto que presentaba o Plan Ágora, que tiña que ver co que se chamaba Pista das Lentas, que era unha transversal, digamos, a estrada que falamos, que é a que vai do Telleiro a Sabarís, con a excusa de presentar eso ao Plan Ágora, que é a deputación do goberno anterior, ese Plan Ágora xa non existe, pois se fixo un estudo técnico de que posibilidades había de, efectivamente, dotar de beirarrúas, beiravías, senda, a esa estrada principal da parroquia de Borreiros. Nesa reunión, se falaba dese estudo técnico con unhas 3 alternativas. Unha era facer a senda pionira
perfilo, como lle chamemos, beirarrúas, polo lado dereito, outra polo lado esquerdo exclusivamente, e outra que iría alternando en función de como fora a posibilidade de retranqueo, como fora, se había casas ou muros ou non, non? Ben, nesa mesma reunión estaba o arquitecto municipal e el dixo que, bueno, que a única viabilidade que lle parecía que podría haber para levar adiante un proxecto desa envergadura de facer beirarrúas que tivera un mínimo dun ancho preciso para poder pasar unha persoa con folgura e demais, sin ser as de 2,5 metros que decía o plan Ágora, sino unhas de un ancho suficiente. O único que creía que podría encadrar sería facer un plan especial, que é dicir, bueno, hacer unha especie de plan urbanístico desa zona en concreto para ese fin concreto, mais, bueno, que había que estudiarlo e tal. Naquela reunión o propio alcalde dixo que, bueno, que iba a dar instruccións, ou eso entendimos, creo que todos estábamos ali, para que eso se fora estudando e tal. De todas formas, nesa reunión o BNG, como evidentemente a situación dos peóns nesa estrada e mesmo dos condutores tamén, que logo ao final se atropellase a alguén tamén é malo para quien conduce, non? Pois había esa necesidade de seguridade, pois propuxemos nesa mesma reunión que se fixera unhas melloras para preservar un poquinho máis a seguridade e, bueno, pois de aí saliu ese proxecto que se puxo en marcha, creo que foi rematado este ano, non? De mellora que, bueno, a verdade é que o resultado foi máis que discreto ou discutible en canto a, en algunhas zonas, incluso facelo un pouco máis difícil, non? Vale, resulta que o alcalde ten manifestado en diversas ocasións que esa posibilidade de facer beirarrúas, ou como lle chamemos, digo que o de beirarrúas a mellor é a palabra inaceitada, pois senda peonil ou beiravía, pois que só terían caixa cando se fixera un plan xeral, que eso é imposible, que non se iba a facer, o sea, dá moitas largas e que os veciños pensaban que iba a quedar nesta actuación única. Por esa razón, nos creíamos que había que rescatar aqueles acordos daquela reunión na que, digamos que había un certo compromiso, mesmo tamén de levar á propia parroquia esas tres alternativas e un pouco ver como veían ali, tampouco se fixo, pois rescatar, decía, aqueles acordos daquela xunta de voceiros e poñelos en práctica. Ben, e aparte, bueno, pois no inmediato mellorar esas eivas que a noso suicio e a suicio de moitos veciños quedaron nestas últimas melloras que se fixeron na estrada. E te aquí que, de repente, unha vez que presentamos a moción, o alcalde sale anunciando no seu Facebook que vai a facer unha senda peonil por esa estrada, e claro, e a máis as fotos que saca son as mesmas do proxecto aquel que se decía que non tiña cabida por unha imposibilidade urbanística. Por tanto, nos estamos un pouco extrañados, entendíamos que iba a estar o alcalde aquí para explicar, supoño que haberá calquera outro concelleiro ou concellera que non lo poida explicar, mais nos mantemos o contido da moción porque entendemos que esos acordos hai que cumprilos, nada. Alguén quera a palabra? A parte do noso concelleiro Baismisa. Arauso, primeiro. Arauso pide a palabra? Sí, Brais primeiro? Pois Brais. Sí. Cando queira, Araujo. Moi breve. Ben, eu, obviamente, vamos votar a favor da moción, porque os compromisos hai que cumprilos, non? Unha. E outra que é unha necesidade imperiosa, que eso teña seguridade. Máxime agora que acaban de inaugurar un centro de terceira idade, máis unha guardería que sai ali, é dicir que o tráfico ali vai aumentar exponencialmente e xa no propio verán que se usa esa vía como desafogo da xente que vende Baiona e tal, non? É unha desas obras que hai que facer. Eu simplemente, aparte de decir o voto favorable, simplemente manifestar aquí a miña sorpresa, non sei se ingenuidade ou incredulidade, non sei cal é o adxetivo, de que o anuncio feito polo señor alcalde, no sentido de que, de repente, todas aquelas trabas insalvables
que eran tremendas, eran imposibles de salvar, de repente parece que se evaporaron por arte de maxia e que agora vai a facer un proxecto como algúns decíamos que era posible facer. Eu felicítome e alégrome moito, é unha boa nova para a parroquia de Borreiros e oxalá saia adiante e dende logo vai contar co apoio deste que lle fala e do meu grupo para que todo eso saia adiante. Pero, bueno, sería lamentable que estivéramos unha vez máis diante de outra vendida de fume, non? Entón, veremos a ver. Nos imos votar a favor. Gracias. Brais Misa, cando queira. Vale. Pois a verdade é que seguindo un pouco co argumentario que presentaba a señora Rodríguez, o ideal sería que retirase a moción, porque según ela ese proxecto xa se vai a facer, que é certo que se vai a facer, aínda que, bueno, hai outros diferentes grupos que tamén se atribúen e se felicitan e se gaban da súa laboura como precursores deste proxecto, cando foi unha decisión do goberno levalo a cabo. Como ben dicen, hai moitas trabas que poden imposibilitar a realización deste proxecto, pero, bueno, dentro do que é o plan extra que cada ano do anterior se fixo ese proxecto da contorna da Igrexa de Donas ata o cruceiro e subindo todo para San Cibrán pola denominada Costa do Chosco, pois este ano tomou a decisión de facer, invertindo sobre 1,3 millóns de euros, esas beirarrúas de diferentes anchos en base ao que permita o que hai actualmente, sin entrar nese plan especial de dotacións e servicios, nin nada por un estilo, ata onde cheguen eses fondos, pois se desarrollará. E senón, cando o proxecto este rematado e presentado, vostedes pedirán acceso a él e o desgranan e o analizan o que precisen. Gracias. Manola, cando queira. Eu non dixen que creera que esta se vai facer, Eu só dixen que me chamaba a atención que se anunciara, aproveitando que hai unha moción, rápidamente sale Paco Ferreira publicando su nueva idea. Ben, vamos a ver. A historia está en que eu estou falando do proxecto que se falou, nas condicións que se falou, e eu non sei en que vai quedar ese proxecto. Que se utilizaran as fotos do primeiro non significa que se exactamente aquel estudo, que non era un proxecto, ollo, O proxecto era solo da senda, dos 2,5 metros que lle apetecía moito facer a ese goberno. Non. Eu falo da estrada principal do Telleiro a Sabarís e darlle unha solución real, definitiva e suficiente aos veciños. E o que se decía que había que facer era o que decía aquel estudio técnico, que non era proxecto aínda, estaba máis ou menos valorado, se podía facer por ese importe, que de feito esa é a nosa análise. En vez de ter feito o ano pasado o de Donas, que eu non digo que non haxa que facelo, pero que seguramente era máis prioritario facer a mellorar a mobilidade e preservar a seguridade dos viandantes nesa estrada, con eso, co millón e algo do plan extra, máis o que se gastou na mellora esta, xa estaba feito o que decía aquel estudio técnico que valoraba facer calquera daquelas tres alternativas. Mais o que os veciños o que estaban pedindo é algo parecido que decía aquel proxecto. Vostede acaba de decir agora que non, que vai ser diferente, con diferentes anchos, eso vale, non parece importar, o sea, non creo que sea o fundamental, máis que ata onde se poida e dende logo non ca ambición que tiña aquel proxecto, porque aquelo precisaba un plan especial. Co cal, o que se vai facer é algo diferente que vai a ser, pois, digamos que outra vez, ao mellor, non o sei, xa o estudiaremos, é certo que pediremos ese proxecto, un pequeno ou un novo parche, non o sei. En todo caso, o que sí sigue sin facerse é ir á parroquia a consultar cos veciños o que realmente pode ser mellor para eles, porque eso foi o que comprometeu o señor alcalde e non o fixo. Eu manteño a moción, obviamente, e pido o voto favorable. Vale, unha pequena puntualización dende o Goberno. Deus a conocer porque a Diputación acaba de anunciar o plan extra.
Por iso, onte ou antes de onte, saliu publicado nas Facebook e na prensa. E as bases de donas do ano pasado eran diferentes a estas, no plan extra eran totalmente diferentes. E a intención do voto deste goberno vai ser en contra. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Seis a favor. Julio no está, Sí, nosotros somos 6, una abstención. 4, 5, 6, 6 a favor. 6 a favor, 8 en contra e unha abstención. Sí. Sí? Sí. Non prospera. Vale, non pasa entonces. Vale, continuamos ca última moción do BNG, moción vaga de lumes verán 2025. Cando queira, Manola. Perdón. Ben, bueno, esta moción chamase Accións contra a vaga de lumes e medidas para evitar que se repita esta catástrofe, política de prevención e xestión integral do medio. Bueno, algo xa adiantaba eu no debate da moción do Partido Popular e nós sí que empezamos poñendo as cifras do desastre. O desastre foi que, según o sistema europeo Copérnicus, máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano, mentras que a Xunta dá uns datos sensiblemente inferiores, 108 en agosto, 110 en todo o ano. Bueno, esta vaga de lumes non foi un castigo divino, ni foi unha acción só atribuíble a mentes perturbadas. É a consecuencia directa dunha xestión absolutamente negligente por parte do goberno galego, xa dixemos antes, tanto na prevención como na xestión da emerxencia. É certo, se ven este ano aquí as circunstancias as que foran, deixaron a Franza Atlántica na que nos atopamos libre de a magnitude deses lumes, se non se actúa sobre as causas que alimentaron esa magnitude, non estamos libres de que se repita mesmo agora, que aínda está aí todo combustible para arder. E claro, como decíamos antes, o modelo de loita contra o lume demostra un gran fracaso, falta de planificación, prevención, recursos eficientes e suficientes. Por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica tragedia, é dicir, foi aínda peor non só pola non prevención, pola política de enchernos de eucalipto, pola política de non preservar o medio rural con vida para que isto poida ser para ter outra situación. Inda por riba a eso lle sumamos a xestión errática sen coordinación entre os medios de extinción, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias moi adversas e en algúns casos en total desamparo. É evidente que a política forestal do PP non está á altura das necesidades de un país co 70% da súa superficie con masa arbórea. E podía terse evitado, porque evidentemente todo esta dor, rabia, indignación, porque así a Xunta atendera mesmo a conclusións que se teñen sacado despois da vaga lumes do 17, as conclusións que se sacaron de cales eran moitas das razóns e que non fixo oídos sordos como se non fora con eles. E se fixo no Parlamento, non foi no outro lugar, así que buscar o BNG, non, era no Parlamento. Ben, logo xa falamos do uso partidista, da televisión, para sacar outras cousas que non viñan a conto, con esa escenografía feita a favor. Bueno, estamos nun momento na que precisamos unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procure no inmediato a atención ás persoas afectadas e a recuperación ambiental, sí, pero que estableza un novo modelo de monte multifuncional, unha prevención estrutural que dé a resposta aos grandes incendios forestales, o que agora se chaman lumes de territorio, e que sexa eficaz e que revitalice a situación socioeconómica do rural, para que tamén a vida no rural e o traballo no rural preserve o noso espazo. E logo, evidentemente, cambiar a política. Nós o que pedimos nos acordos fundamentales,
a aprobación dunha moratoria indefinida e inmediata ás novas plantacións de eucalipto. E aí está implícito o non a Altri, tal cual. Non o dice explícitamente, pero está. Non se plantan eucaliptos hasta que isto, non sei, se revirta ou a mellor casi nunca, non? Pero en todo caso, moratoria indefinida. A actual remata agora. Temos que facer unha moratoria. E a política da Xunta é instalarnos un Altri que o que vai a necesitar son toneladas de eucalipto. E entón vostedes veñen con unha moción para decirnos non sei que cousas. Claro, iso que me parece pervertir a política. Decir unha cousa aquí que era moi bonito cando a política activa da Xunta e do Partido Popular é justamente a contraria. Por iso era imposible que o BNG votara a favor da súa moción. Desde logo, ten que asumir a Xunta as redes secundarias de faixas da biomasa, todo isto que tamén decía en parte a moción do Partido Socialista. E, dende logo, que asuma responsabilidades políticas. Nos, dende logo, pedimos no seu día a dimisión do presidente, seguimos insistindo en que sería, porque non foi pouco o que pasou no país, non foi pouco e para moitas persoas moi doloroso. E logo a nivel local, pois hai un plan municipal de prevención e defensa contra os incendios forestais que está un pouco xa caducado e que deberíamos bueno, ¿Alguna intervención? Paula Buzós pide a palabra. Gracias. Con respecto a esta moción, ya explicamos en la moción del PSOE lo que hizo este Gobierno con respecto a los fuegos provocados este verano en Galicia. Pero, por supuesto, lo que no vamos a hacer es aprobar el punto 8, como usted ha dicho aquí, de los acuerdos que pide. Demandar la asunción de responsabilidades políticas por parte de los máximos responsables del Gobierno gallego, comenzando por el presidente de la Xunta, Alfonso Rueda, por su gestión absolutamente negligente y por convertir la ola de fuegos en una auténtica catástrofe que podría haberse evitado. Las medias verdades nunca son buenas, señora. Ahora la culpa de todo es el señor Alfonso Rueda. El bloque es muy dado a pedir siempre responsabilidades al Partido Popular, aquí en Galicia, pero, claro que sí, pero en Madrid parece que no hay responsabilidades que pedir, ¿verdad, señora Rodríguez? A pesar de sus incumplimientos, 8 días después fueron los que tardó Sánchez en venir a Galicia para atender y ver las necesidades, ante todo, que tenía Galicia con los fuegos. Mientras los servicios de emergencias y millares de personas luchan contra el fuego, lo mínimo que les debemos es respeto y apoyo y no utilizar esta trágica desgracia, por así decirlo, que es lo de los fuegos, para hacer política partidista. Por eso resulta incomprensible, aunque no sorprendente, sinceramente, la actitud del BNG, a pesar de que Ana Pontón aseguró que la prioridad debería de ser apagar el fuego lo antes posible en plena crisis. El BNG optó por promover, apoyar e impulsar manifestaciones en todo el país y seguía ardiendo, porque fue lo primero que hicieron, Eso sí, las manifestaciones lo primerito. Nos vamos a la calle a manifestarnos, pero no les he visto apagando ningún incendio, sinceramente. Es decir, siempre decidieron hacer lo de siempre. Cada vez que hay que solucionar un problema, manifestaciones y alborotar. Del mismo modo, sin ir más lejos, Yolanda Díaz, vicepresidenta del Gobierno gallega y se presenta en Galicia durante sus vacaciones, circunstancias de la vida, estaba disfrutando en Bayona. No, Yolanda Díaz, aquí tenemos todo, ya que vamos a pedir responsabilidades políticas, porque estamos pidiendo responsabilidades políticas, señora Rodríguez. Yolanda Díaz estaba disfrutando una noche, una velada estupenda en Bayona. Se da la circunstancia que había un incendio inmenso, en Oia, y tampoco los he visto. Galicia merece, señora Rodríguez, unidad y responsabilidades y respeto, no aprovechamientos electorales en plena crisis. Lamentamos profundamente la manifestación, la tergiversación, ante todo, de la autorización partidista de esta catástrofe. Me da igual. Bouzos, vaya acabando, por favor. Pero lo que no se puede hacer, señora Rodríguez, es lo primero, que cuando hay una desgracia es manifestación. Lo que hay que hacer primeramente, arrimar el hombro. Y después se verán las decisiones que se tengan que tomar. Primeramente, arrimen el hombro. Gracias.
Brais Misa. Gracias. A ver, non iba a entrar, pero despois de escoitar o argumentario da señora Bouzose que xa se me cruzan os cables, dicindo que non deberíamos usar de maneira partidista estas catástrofes. Cando vostede foi a primeira no segundo lume que hubo na parroquia de Vincios ás 3 da mañán de poñerse unha chaqueta de color amarelo e facerse un selfie detrás de unha motobomba. É que eso é lamentable, non. O seguinte, o sea, vostede debe ter no seu armario como o señor Gadget, un instrumento para cada cousa. Cando desaparece unha persona ten un chaleco de médico, cando hai un lume ten unha chaqueta de bombeiro forestal. O sea, é magnífico, magnífico. E, por suposto, hai que pedirlle responsabilidades políticas á xente que xestiona. Se o BNG pide no Parlamento de Galicia a dimisión da conselleira e do presidente da Xunta é porque a responsabilidade política da xestión de un servicio de prevención e extinción de incendios é súa, única e exclusivamente. Non lle van a pedir a vostede, nin a min, nin ao alcalde de Gondomar, nin a alcaldesa de Oia. Van a pedir ás persoas que teñen responsabilidades sobre quen xestiona os medios persoais, técnicos e económicos. O que non se pode é decir que estamos aproveitando partidistamente unha crise, porque despois sale o seu presidente dicindo no Parlamento que arderon 4 pedras, 2 matas de silvas e 4 matogueiras baixas en plena reserva da biosfera de Pena Trevinca, Lagoa da Serpe, unha das únicas lagoas que hai en Galicia, e el ven a decir que arderon 4 paspallos ali, e que é lamentable, a verdade é que é lamentable. E con respecto a revisión e cambio de torno hacia a señora Rodríguez do punto 9, xa se está avaliando. Está se avaliando dende os servicios e aí antes se falaba dentro do convenio da FEGAN e SEAGA, a empresa pública SEAGA está colaborando co Concello de Gondomar porque sabe vostede que nos quedaba todavía unha terceira fase que era a definición das vivendas illadas e con eso están. De feito, seguimos falando con eles que nos están axudando e colaborando na redacción dese terceiro punto deste plan que, como en anos anteriores, virá a este pleno e habrá unha exposición pública para que a xente poida revisalo e achegar as súas propostas. Nada máis, gracias. Pecha, alguén quere a palabra ou pecha Manuela? Entón, Paula Bouzos. Gracias. Me gusta... Espera, un momento. Me gusta la fruta. Sí, eso mismo, me gusta la fruta, señor Misa. Gracias. Me gusta ver que por lo que veo le gusta mi chaqueta amarilla y está, pues me parece, pues se lo hubiese puesto. Así de claro, se lo hubiese puesto. Partidistas, le aseguro, señor Misa, que podría hacer mucho o no, pero en los fuegos, efectivamente, de Gondomar estuve todos y lo único que he vendido y lo único que, como dice usted, ha sido la gestión de lo que se puso a disposición de los brigadistas, lo que se puso a disposición de los vecinos, lo que se puso a disposición del GES y de todos los vecinos de Vincios. Si ustedes no estaban al corriente, no es mi problema. Ustedes hagan la gestión que corresponda y yo haré la mía. Que el Partido Popular, la Xunta de Galicia, no ha invertido en lo necesario, como todo y en todas las partidas, sí hay que mejorar. Pero sigo diciendo lo mismo, que es un problema de la Xunta, como bien ha dicho ahí el alcalde. Aquí teníamos una brigada de contraincendios donde ustedes han dicho es un problema de la Xunta, búsquense la vida. Donde ustedes, la Xunta se ha buscado la vida con la Comunidad de Montes de Vincios y ustedes también hicieron que se fuera. Seguimos diciendo aquí cada uno lo suyo. Entonces, responsabilidades, cada una las suyas, señor Misa.
Y a lo que voy, me parece estupendo que vengan diciendo las responsabilidades políticas y todo lo demás, pero aquí tanto el Gobierno de España como el BNG tienen bastante que decir y tienen bastante también que hacer y aplicarse. La Xunta de Galicia lo está haciendo inversión, está abriendo las puertas de colaboración con la FEGAN, con el propio Gobierno, con los propios concellos para poder mejorar y poder corregir posibles errores que se hayan cometido. Y esa es la función. Y la función no es increpar y realmente sacar a la gente a la calle para calentarla más y no echar el hombro, como digo yo, a apagar fuegos y buscar otras medidas. Gracias. Ese es mi cierre y creo que deberían de planteárselo, señora Rodríguez. Gracias. Deulle a Brais así cerras. Brais Misa. Nada, simplemente por puntualizar, a competencia en materia de extinción e prevención de incendios ten a Xunta. Entonces, meter ao goberno e a diputación e non sei que está moi ben, pero a competencia é deles. Entonces, cando eles declaran a situación 2, está ben que pidan medios a Europa, a goberno e demais, pero mentras tanto, a competencia e a xestión é da Xunta. Entonces, non hai máis. Eso está así. Entonces, pois está moi ben botar balóns fora e bueno, sí. Como decía que habíamos votado nosa brigada de aquí do Concello, a brigada é da Xunta, non é do Concello. O Concello tiña daquela un convenio ou dáballe permiso para guardar un coche, un vehículo dentro dunha instalación do Concello, pero non se votou. Fixose man, porque necesitaba o Concello. De feito, ese almacén agora está utilizado polo Concello de Gondomar e esa xente, a Xunta tuvo que buscarlle unha ubicación, porque a Xunta é quen lle ten que dar esa ubicación. Como hai un centro en Tomiño onde están as brigadas, como hai un centro en Cabeiro, en Redondela, onde están as brigadas, como hai un centro no Distrito Forestal de Porriño, onde están as brigadas. Eso é, a Xunta ten que buscarlle un sitio, non é que o Concello a botara de aí. A Xunta ten que dar un servicio, un vestuario, ten donde cambiarse, donde poder estar, donde poder descansar, non telos en barracóns ao lado dun campo de fútbol, coa mangueira pinchada por riba do muro, e así. Pero bueno, nada, vostede siga dicindo que o problema de que Gondomar non teña unha brigada é do alcalde. Nada máis, veña. É verdade. Con que fin estar nos incendios? Con que fin? Tirar partido político. É o único. Tirar partido político. E foto, claro, para logo tirar partido político. E non, a Xunta non tuvo posíveis erros. Foi neglixente. Bueno, é neglixente na súa xestión dos montes, na súa política forestal, na súa política do medio rural. E iso é incontestable en moitas outras áreas, non só no que pasa a respecto do monte e dos incendios. E non sei se vostedes saben que son do Bloque Nacionalista Galego. Entón, nós temos como marco de referencia o noso país. Estamos en outras institucións porque ali se deciden cousas que teñen que ver con o noso país. En Europa, no Estado, na Deputación, a pesar de que nós creemos que deberían desaparecer, por exemplo, pero, porque tamén son, bueno, elementos anacrónicos e de moito, como se chama, caciqueo. Pero, bueno, en todo caso, a historia está en que Galiza é o noso marco de referencia, e, por tanto, o que nos temos que preocupar é de sinalar as cousas que ocurren aquí, e é o noso goberno galego, a pesar de que este gobernado polo Partido Popular, é o noso goberno galego, e a él é o que lle temos que pedir responsabilidades, e, dende logo, nesta como noutras, non está dando a talla. E, mire, vostede dice, Galiza non se merece o que nós facemos. O que Galiza non merece é un goberno do Partido Popular. O que Galiza merece é un goberno que este á altura do seu pobo. Ese pobo que estivo ali onde había incendios e non había medios porque a Xunta non os puxo.
ali onde había incendios e había que apagar un lume e salvar as casas, porque a Xunta non fai a política de prevención que ten que facer durante todo o ano nos 16, cantos anos leva xa no goberno? O sea, aí agora dice que ten posibles erros. Cando pensan aprender, señora Bouzós? Cando pensa aprender o goberno do Partido Popular, que non está gobernando para salvar este país de absolutamente nada? Señora Rodríguez. Grazas. Pido o voto a prol da moción. A intención de voto deste goberno vai ser a favor. Votos a prol da moción? En contra? Abstencións? Último punto do día, rogos e preguntas. Manola, pides a palabra? Sí. Sí, como que irades, non? Araujo, pide. Nosotros presentamos las preguntas por escrito. ¿Qué pasa con las preguntas del pleno anterior? Pregunto en Secretaría de Alcaldía e xa lle digo algo. Gracias. Bueno, non fa falta minutos, pero bueno, cando queira Araujo. Eu fago as preguntas, pero contesten máis por escrito. Non necesito tal. Son dúas preguntas, claro. A primeira pregunta é en que fase está a delimitación dos núcleos de Mosteiro, Arrochela, Cerdeira e Pousada. Si se fixo algún tipo de xestión, como van as xestións, en que estado se encontra esa tramitación. E a segunda pregunta é tamén en que fase está ou que xestión se levan feito por parte do goberno municipal sobre o punto de autocaravanas, se hai proxectos, se hai informes, en que fase está todo eso. Gracias. E se máis contestan por escrito, mellor. Moitas gracias. Eu teño unha pregunta que, fixen antes durante un debate, que era se o Concello ten vixente, está dotado dun plan estratégico de subvencións, que teño a dúbida, porque sei que houve unha proposta que viu en pleno, pero máis non sei se efectivamente está vixente e se está aprobado definitivamente ou como teña que estar. E logo rogos, se fora posible o arranxo do parque infantil de Peitieiros, a achega que pedín antes tamén a través dunha modificación das nominativas, que unha achega maior, se é posible, a Porcento Gato, polo que decía antes, polo problema que tiveron de que se lle queimou moitísimo material no incendio, e tamén que xa sei que agora parece ser que por fin vai haber fondos para unha nova biblioteca que o que parece ser que vai haber na Casa Peralba, máis que, no entanto, que ainda vai tardar todo eso en estar feito, se se podría buscar, ubicar, mellorar, non sei, unha sala de estudo para o Concello, que teña un horario máis amplo, que a ser posible poder ter incluso horario nocturno, que non houbera o mesmo ruído que hai cando a biblioteca está aberta en xeral para o estudo, porque, parece ser bastante ruidoso, porque están moitos mozos e mozas de aquí están indo a Concello de Nigrán ou outros concellos a facer este tipo de... a poder estudar, non? E logo eu lle faría un rogo ao señor alcalde que deixara de facer apreciacións despectivas a respecto de outros membros da corporación. Está ben falar de que, non sei, el saberá a que me refiro, vostedes saberán, ás veces hai apreciacións que parecen un pouco excesivamente despectivas. Me parece que debería cuidar a veces o que di ou como di. Grazas. Moitas gracias a todos. Finalizamos o plenario de hoxe. Bo día. Parabéns, señora presidenta. Ves, non hai debate, non hai agresividade, todo moi zen, todo moi zen.